Entre dúas terras. Ola xentiña, que tal? Benvidos a este episodio especial final de temporada de Entre dúas terras podcast, o vosso podcast de referencia en galego. E se non o é, espero que a partir de hoxe o sexa. E tan especial é que teño ao meu colega aquí presente por primeira vez, que é Carlos Cernadas. Que tal, Carlos? Por primeira vez? Por primeira vez. Como que por primeira vez? Por primeira vez xuntos levamos 20 tocando. Pero é o primeiro que facemos os dous no mismo físicos. In the house night. No mismo sitio, pois eso, non sei inglés, que pasa? É il o que perfecto. Pois ben, que tal todo? Eu estupendamente. Ben, pues, este é o día máis feliz do ano para min. Xa, bueno, para mí non, porque levamos un curre que flipades. 7 horas de preparación deste podcast, pero bueno, vai salir de puta madre. E nada máis. Dime algo. Que che teño que dicir? Pois que... Dixeches que era a última temporada xa? Sí, o episodio número 21. Vamos finalizar esta temporada e despois por setembro ou así volveremos. Exacto, setembro, que un mes chegalle ben. Pero bueno, o máis relevante do podcast de hoxe que temos por primeira vez un guest, un invitado. Un amigo noso que compartimos grupo. Como se chamaba o grupo que tiñamos? Bartenders. Ai, que claro, era o mismo grupo pero con distintos nombres. E pois ten tracks. Pero bueno, sí. Ten tracks e bartenders, sí. Joder, pois nada, presentarvos a O Piruco. Manuel Vicente. Manuel Vicente, que pon na partida de nacemento, pero... Por certo moi ha caído o nombre de Ten Tracks, pero explicastedes por qué. Porque só tiñemos 10 cancións. Sí, era básico eso. Exacto. A ver, bueno. Pois estou encantado de estar aquí, a verdad. Sobre todo ver o reencontro físico de Carlos e Mackenzie, que son unha parella virtual. Si tal, aquí... Pero mola me ver aí o reencontro. E bueno, despois xa vos explicarán eles por que estou aquí, porque en realidad tampouco non o teño moi claro. A ver, parte non ter claro as cousas é parte deste podcast. Sí, vexo que a improvisación é o noso. Exacto. No, realmente ou falta de planificación, depende como vexes. Pero falamos de facer un podcast especial, que xa que ibas a estar aquí, que cadraba co último da tempada, é que falamos de gravalo aquí, que é mención especial a Juan o Pichón, que está aí detrás das cámaras, que é o que nos pon o sitio este maravilloso estudio de grabación. John the Bird. É que nos preparou el todo, temos que traer os nosos micros. Entón eso, pois falamos de, para facer algo especial, ter pois un invitado. Como xa o nombramos algunha vez con algún tema cando estamos moi desconocendo a música gallega, Carlos Maiseu, que xa o sabedes, pois ele é un músico que toca, bueno, el vai... Pero sorprendeste desme co da música gallega, a verdad. Sorprendeume porque vi cousas que dixen, hostia, pa ben. Pa ben. Sorprendeume que lle dedicara deste tempo, claro, porque de primeiras non esperaba. Sí, claro. Porque cos nosos antecedentes, que somos máis de penales, rock, metal, tal, antecedentes penosos. Temos unha abogada na sala, cuidado. Pois eso, el toca en bandas tradicionales e seguro que nos pode aportar pois o seu graniño de area con moita sabiduría. No que poida. Bueno, claro, que a idea é que che fagamos así unha pseudo entrevista, así medio rápido. Bueno, rápido ou non rápido, pero porque o rollo, bueno, teño preparadas unhas preguntas aquí. Joder, pois adiante. Porque, a ver, que o rollo xa nos conhecemos fai anos. Eu hai moitas cousas que non sei. Eu, por exemplo, a ver, o rollo, o que ti dixeches antes, ti principalmente sempre tocaches en grupos de folk. Sí, bueno, música tradicional. Música tradicional galega. Sí, máis que folk, música tradicional. Porque, vale. Bueno, máis que nada por diferenciar un pouco o folk da música tradicional. Claro. Ao final, o folk ten ao mellor máis elementos, a guitarra eléctrica, máis elementos máis electrónicos. Non sei se esa é a forma de diferenciar o folk da música tradicional, pero bueno, que de feito folk, o sea, ti se vas a Spotify podes encontrar Bob Dylan en folk. Claro, pero porque iso pasa un pouco como o que comentabades dos Martin Kodaks. Tamén metían grupos de metal en rock, Primera pollita. No, pero bueno, é un pouco eso, ti. Pero non é a nosa pollita, é os Martin Kodaks. Claro, que sí, exacto. Sí, que non vos repintades. As grandes plataformas pues, agrupan aí post-folk e apareceche eso, pues, movidas desas ou apareceche treixadura, sabes? Pero en realidade no, pero sí, música tradicional case sempre, ou sempre.
Sí que tuve algunha incursión na música máis moderna ou no rock con vos. Bueno, sí, con nos. Claro. Cando fixamos en eléctrico, de feito, é algo que me mola moitísimo. Eu son un aficionado á batería e mólame moito. O que pasa que, bueno, non tuve ocasión de estar en ningún grupo, nin tampouco lle dediquei tempo como para poder estar nunha formación. O sea, se a mellor se lle dedicara máis tempo, pois sí, pero... Bueno, grupo de rock. Claro, refírome a un grupo de rock ou calquera outro tipo de... Un grupo que podes tocar a batería. Exacto, un grupo onde encaixa a batería. Bueno, como que estabas con nós, pero bo, non? No, pero joder, un grupo mólame o blues moito. Eu toquei con Yelus e con Carlos, o cantador. Aí tiñamos, nunca chegamos a tocar por aí, pero quedábamos para tocar. Era unha línea así un pouco máis blues porco, como definía Yelus. Que artistas tocabades, por exemplo? Pois tocamos de feito algún tema dos que tocábamos en Ten Tracks. Non recordo que tema era. Joder, Yogo na masa, porque pode ser, sí. E despois tocábamos moito. Yelus era un tío que lle daba guai a compoñer. Facía os riffs de puta madre e íbamos improvisando sobre esos riffs e salían cousas guais. De feito, tiñamos 2 ou 3 temas montados con estrutura e todo o rollo. Pero bueno, acabouse nosa cerveza e deixámoslo. Eso pasa moito, no... Bueno, pues ese foi un grupo que ensaiabades, pero non chegamos a tocar, non demos ningún concerto. Vale, eso leva a pregunta que tiña de en cantos grupos estuveches en total? Da igual, o sea, de calquer estilo. Claro, grupos. Empecé de moi pequeniño en Rois, tocando nun grupo que se chamaba Chorima, que é unha escola de música tradicional. Bueno, é un grupo tal. Sí. E despois deixei moitísimo tempo, porque na música tradicional pasa, ainda comentábamos outro día en Rianxo, é como que aos rapaces non lles enseñan, é como, non sei, menospreciase moito, non, a música tradicional, cando para min é hostia, porque joder, aporta moito a xente, está todo o mundo, xunta moito a xente, non sei, é un rollo moi super inclusivo, mólame. Entón, sempre dixía, joder, a ver se a xente se anima máis a estar na música tradicional e tal. Parece que agora hai un repunte de escolas, de rapaces e deste tipo de rollos. Entón eu empecé aí en Chorima, despois deixei, polo que iba a comentar, que os meus amigos era como, vas aí a tocar a gaita, sei que, era como, sabes, na edad do pavo que estás gilipollas perdido, ainda estou, pero antes estaba moito máis. Nesa edad é como, hostia, pois non é guai, sabes, ir a tocar o tambor. Entón aparteime durante moito tempo, pero despois volvín e retomei no ainda se cabe con máis ilusión. Vou contar unha anécdota, porque o seguinte grupo no que estuven foi Os Perucos, que é como os primos, meu pai, e bueno, era un grupo que facíamos versións de Fuxan os Ventos, da Roda. Sí, pero bueno, un grupo que ainda tiña o seu reconocemento en Galicia, porque xa nos anos 70. Sí, home, claro, eles antes, meu pai, Bautista, toda esa xente tuveron o grupo en sí, non se chamaba Os Perucos, a verdade é que non recordo si tiña algún nombre, eu creo que sí que tiñan un nombre, o que pasa é que teño unha memoria de mierda, pero pero sí, tiña... Eso é por ser batería, sabes? Seguramente. Segunda puñeta. Eles tiñan ese grupo antes, entón retomámolo. Eu non os cheguei a ver. Juan, meu primo, sí que os veu, porque Juan é algo máis maior que a min, e el sí que os veu en directo, pero de moi pequeniño. E sempre falábamos, joder, estaría guai volvelos a xuntar a todos, tal. Evidentemente a todos foi imposible, porque, bueno, hai un que vive en Nueva York, outro, é imposible. Pero dixeron os que podían, xuntámonos, pero si vides vos con nós. E claro, nos flipamos. Dixemos, pois de puta madre, vamos para diante. Empezamos aí co rollo dos Perucos. A anécdota é que foi no enterro de nosa tía. O sea, estábamos no sí. Estábamos no enterro de nosa tía. Este momento de despois do momento este turbio de meter a caixa aí no burato, estábamos ali todos en plan, bueno, pues nada. Claro, pero de repente o renacer. Hostia, había que falar o tema dos Perucos, se non xunta. Juan, igual non é o momento, pero sí, foi, saleu aí, surgeu aí toda a movida. E despois, nada, agora estou en Silva Redonda. Non volvín, desde que paramos cos Perucos tamén tuven aí un parón. Foi cando estuve con Yelus, cando toquei con vos, e agora estou con Silva Redonda. E a verdade é que é o proxecto máis ambicioso da miña vida como sendo músico. Cruzaste a fronteira de Galicia, foste sí, ao tocamos, País Vasco, por exemplo. É que, claro, a min eso está me dando experiencias
que me acercan a imaginarme o que pode ser músico profesional, sabes? Porque, bueno, vas a sitios onde hai máis público, ves bolos máis grandes, tampouco non imos aquí a ningún sitio super da hostia, pero bueno, ves cousas mañán, por exemplo, bueno, mañán, claro, cando dixo. Bueno, hoxe estamos grabando o sábado 3 de agosto. Bueno, eu creo que é 6, mañán que debería ser o día do podcast, como este podcast nos vai levar bastante postproducción, pois subiremoslo, non sei se o próximo domingo, pero bueno, hoxe é día 3 de agosto, entón mañán tocades. Joder, domingo 4 de agosto. Como che dou pé ás cousas, tío. Parece que levo facendo isto toda a vida. Sí, mañán tocamos en Pardiñas, no Festival de Pardiñas, que é un festival dos máis importantes, con Ortigueira, con as nosas músicas, é un dos festivales máis importantes de música tradicional. Joder, para min, evidentemente, tocamos no escenario que hai na parte da mostra de artesanía, non é o escenario onde tocan os grupos grandes, pero é igualmente un honor, sabes, tocar aí, porque vai haber moitísima xente, o público que hai é un público que vai a escoitar eso. Ti tocas en outros sitios, valóranche, respétanche, pero hai xente que desconoce a mellor o estilo, pero ali sabes que o que estea vai a estar e vai a valorar e mola é unha responsabilidade, facelo ben, obviamente, porque, joder, tocar nun sitio desos a min ponme nervioso, sabes? Claro. Nervios guais, pero claro, é unha responsabilidade. Sempre, claro. O día, eso dino moito os futbolistas, é así. Pero aplícase, creo que a calquera arte, que o fútbol non é arte, pero refierme un músico. O día que subas ao escenario non teñas nervios, preocúpate, porque ou é porque estás borracho. Bueno, sí, pero nese caso, pois tocarás como a cu. Sí, despois podemos falar de anécdotas, podemos compartir anécdotas, porque, de feito, bueno, pero antes de... É que é outra pregunta, pero antes de eso ainda quería aclarar unhas cousas. No grupo onde estás agora, cantos membros sodes? Pois somos 7. Hostia, déxame contar. Pero a ver, espera, porque poñeremos vos unha imaxe postproducción de Silva Redonda, que o están petando. O sea, máis traballo para mí, me cago. Ou para mí. Sí, home, sí, claro que sí. Quedades pola noite un día, agora que está Carlos aquí. Esperemos que non quedemos nun enterro para isto. Hostia, non, joder. Bueno, un enterro, a ver si hai alguén que nos cae mal. Eu non lle deseo a morte nin can, pero bueno. Ou se a persona era moi coñada, pues, tamén. Non sei. Un fan deste podcast. Eu xa vi un non sei, bueno, no Instagram así, dun tipo irlandés que pedira que no seu enterro, el grabou un audio mentres baixaban o tal, puxeron o tal, e era el de plan dicindo, a ver, dalle, o sea, sabes que baixaban o ataúd así, joder, non sei, por unhas cordas, non? E de feito hasta se cadrou que moi americano, non? Ou moi, bueno, sí, era irlandés. Mais ben inglés, máis si, ese rollo de baixar cas cordas ou, bueno, non sei, é moi de en fin, pero bueno, a xente aínda botou unha risa ali, Pero o rollo, ti porque música tradicional, digo, a ver, que mellor isto é moi obvio, pero hai xente que di música tradicional é repetir as mesmas cancións unha outra vez, pero non necesariamente. O sea, tes temas orixinais. De feito, nós temos temas orixinais, claro, que eu considero música tradicional. O sea, exacto. Claro, é que aquí hai un... O sea, explica o que é... Claro, como podes decir, somos un grupo de música tradicional e temos temas orixinais. Que ten todo sentido do mundo, pero... É que aquí pode haber un... Seguro que me van matar os do grupo. Eu son así. É que sei a sensación que te aseguro. É unha sensación chunga, porque este tipo de preguntas, si estás un pouco... Darlle unha volta, non preparada, pero si... Porque aquí hai conceptos que son un pouco, a mellor, chocantes. Por exemplo, non é o mismo música popular que música tradicional. Nós, por exemplo, tocamos no noso repertorio temas de autor que son música tradicional, que xa forman parte do repertorio popular. Siguen tendo autor, e nós procuramos sempre que tocamos, pois mencionalos, evidentemente, non? E nós temos temas propios. Que pasa? Que dentro a música tradicional eu personalmente, é como que asocio máis a instrumentación, ao tipo de ritmos, por exemplo, pois as jotas, 6x8, 3x4, son rítmicas que van moi asociadas á música tradicional, non? Ou as moiñeiras. Entón, nós tocamos temas propios con unha instrumentación tradicional, porque nós tampouco somos exemplo, porque tamén nós usamos bombardino, clarinete, que bueno, o clarinete tamén se usaba na música tradicional. Explico que o bombardino hai moita xente que non sabe. O bombardino é un instrumento parecido á tuba, máis pequeno que a tuba, que o toca Félix, por certo, que é un crack. Meu abuelo, inciso, meu abuelo tocaba o bombardino. Non jodes.
Na Orquesta Marbella fai millóns de anos. Sorpresas de Mackenzie na banda de música. Sorpresas que nunca te esperarías. Que hai un libro que me va a matar porque sí que non me acordo do título, que é documentado do ano pasado, de músicos de Rianxo, que é de Xesús Santos e Comojo. Que sorpresa a miña, que cando estaba na librería mirando, están todos os músicos, porque é un libro para que non queira ver, sobre todo se sodes de Rianxo, que temos bastante afición en Rianxo porque somos de aquí. Ese libro estudia todos os músicos que houbo desde os anos 20 ou así, desde que houbo banda de música de Rianxo. O sea, fai 4 anos. Sí, bueno, os 20 de da década do siglo XX. Duro, Entón, están todos por orden alfabético. É o típico, colles o libro, vou mirar si conoso a alguén, sabes? Dixen, bueno, desta época vou mirar a meu abuelo, que era músico. Bueno, pois cando vexo que sale aí, digo, ostra, me cago en día. Depois resulta que salían abuelos de todo o mundo. Meu bisabuelo, sale nese libro. E por eso dixen, ostra, pois mira, hai que compralo. Así que, recomendado. Perdón por interrumpir. Nada, non me interrumpiste. Dixecho, ahora meu bisabuelo sale un libro tamén, que era saxofonista na banda de música de Rianxo. E sempre dicía, bueno, non me acordo, que eu non o conocín. A miña bisabuela sí, pero el non. E meu abuelo e a miña abuela sempre me dicían, sempre estaba a pedir a ver se salía algún músico na familia, e agora por fin miña sobrinha Carla toca a trompeta, ela é música, o sea, vai a ser unha gran música, está aprendendo, pero ela leva camiño de ser música. O resto somos, eu aporreo un bombo a un tambor e facemos o que podemos, pero por fin o vello vai ter a súa música. Se apasiona, vina o outro día que foron as noites de jazz en Rianxo aquí, unha boa iniciativa que leva moitos anos, que eu non son moi fan do jazz, teño que dicirlo. De feito, onte fun, non é que onte, perdón, non é que me parece moi parado, con todos os meus respetos, xa non vou dicir o grupo nada, pero cando tocou eso, que era como un híbrido da banda, eso. Cando é un rollo así levado máis ao funky ou tal, a mí mólame. Sí. Un jazz fusión, unha cousa así un pouco máis tal, sabes? A min o jazz clásico, os estándares do jazz e tal. A mí gusta o jazz americano que leva moita guitarra, por exemplo. Claro. Pero este tipo de jazz é máis instrumentación de vento. Son movidas técnicamente complejas de facer, de tocar, pero claro, a mellor non o valoras tanto se non tes conocimientos de ese tipo de cousas, non sei. Bueno, pero interrumpimos o do Bombardino. É verdade, hostia, estamos divagando. Estamos divagando. Como sabemos que iba a pasar e como pasará. Eu de feito, o sea, son como hai un, non sei, como unha rama que vai na outra rama, que vai a outra rama. Hoxe non temos hora. Falamos do libro ese que viña do Bombardino. Que ao final que era unha tuba pequena. Sí, como unha tuba máis pequena. É que claro, Félix vai escoitar que é Bombardino, unha tuba pequena, vai me meter unhas hostias, sabes? Porque claro, pero bueno, no, é un instrumento así de complejo. Perdón, Félix, te queremos. Pero unha cousa, ti cantos instrumentos toques? Porque estamos asumindo que, vale, ti estás de percusionista. Justame a percusión, toco o tambor e o bombo, un pouco a batería de eso, aficionado. Que conozco que haces a batería. Sí, o caixón flamenco justamente tamén. Sí, pero bueno, o que máis toquei sempre foi tambor e bombo con platos agora, que nunca o tocara hasta estar en Silva Redonda. E foi como, mima, costaba. Vichen algún vídeo, mas válame que tes moitas solturas e de tal, estás porque joder, exígeme, a verdade é que por eso me sinto así un pouco máis cerca do que a ser músico, porque me exige, hostia, eu con nos outros grupos ensayábamos un día a semana e eu era o que collía o instrumento, sabes? Agora, bueno, non vou dicir que o collo moito na casa porque non é verdad, pero ensayamos máis veces. Exígeme, porque se che jolía non teño as cousas preparadas, ándame nas orellas. Entón, faiche traballar. Eu tuve que traballar a hostia porque eu non, co plato non era capaz de tocar, tío. Era complejo. Parte de que tens que escoitar música que toquen así para coller recursos, referencias, porque eu dicía como, claro, eu plato, rock and roll, sabes, claro, asociaba ao rock and roll, e aí é outro rollo, pero bueno, guai, a mí mola. Bueno, pero tamén cantas. Sí, canto. Xa nos perucos facías voses, ou non sei se cantabas algún tema, pero sí, mólame moito cantar, o sea, cantar, mólame tocar, tocar é o que máis me mola, pero sí que me gusta cantar. E agora, pois estou tendo a oportunidade de cantar algo máis en Silva Redonda. É moi guai, porque ademais eles, joder, controlan, axúdanme, pois corrígenme.
cousa que non levaba nada ben, por exemplo, nos perucos, porque estaba con meu pai. Entón sempre é máis complicado. E cando che corrigen... Non traballes ca familia, sempre dicían eso. Claro. Levaba o mal, pero ahora mólame. Sírveme moito para aprender, sabes? En plan, joder, teño uns compañeiros que son a hostia e aprendo constantemente. Primeiro podcast da segunda temporada, Silva Redonda. Falamos deles. Analizarlo, sí. Facemos un análisis, reacción e poñémonos a caldo. Que era un puto burro. Nunca pasou eso. Poñemos a caldo a xente que non nos conocemos. Bueno, como a moteros, derbi, non sei, no, derbi, motoretas, borrito, cachimba. Eso, eu xa os conocía. Parece increíble que te acordes ese nombre. Porque os conocía, joder. Sí. Concordo con vos, o sea, non me convence a movida. Pero o nombre sí. Pero o nombre fíxome moitísima gracia. O nombre vende moito. Chaval, sí que. Bueno, por certo, se nos ven que son andaluces, supoño que serán as 5 da tarde cando se levantan. Así que un saludo. Non é nada personal. Que son os segundos invitados do podcast do ano que ven. Bueno, Andalucía, I love you. Hostia, a ver, teño mi maestro. Estabas dicindo que estou apuntando movidas. Perdón, antes de que continúes, que non se che olvido o que ibas a decir. Vai durar 4 horas isto, Bueno, é posible. Jordi Wild. Que non che, como di un amigo meu, que non che escansa o que ibas a decir. Estuve casualmente en Andalucía en Sevilla, fun a ver o concerto da SFDK do 30 aniversario, e entendín por que non fan nada hasta as 8 da tarde. Porque é que non se pode facer nada. Sí. O sea, é unha locura, tío, de calor. Eu cando tocaba na orquestra tamén íbamos por Castilla e tal, eso non se tocaba hasta 1 da mañá. Eu dixen, eu son bajo, pero se vivir aquí sería moito máis bajo aínda, sabes? Claro, é que mira, vou contar unha anécdota sobre que ten relación con eso, que é eu tamén fun a Sevilla e perdín a silla, non te va. Joder, é que estaba non vou decir, estaba mira, un segundo antes dixo, vou decir eso e no, corteime. Pois nada. Non é de verdade, perdón. O rollo foi, claro, moita xente que non foste a Sevilla, obviamente temos unha audiencia 100% gallega, supónse. Entonces, moitas gallegos estamos con Estrella Galicia, que nós estamos vendo Estrella Galicia e tal. E dicimos, bueno, como beben no sur Cruzcampo, se é pis, non? Bueno, pois, o sea, derbi motoretas por dentro Cachimba Cruzcampo, vetao. Pois eu bebina xa de grifo e sorprendentemente gustou. E co rollo é, claro, eu cheguei ali, fun visitar a un amigo noso que xa nombramos en algún podcast, Aitor, que se nos está vendo ou indo un saludo. Cando cheguei ali díxome, buah, o da Cruzcampo valo entender cando estés aquí, tal. Pon Cruzcampo, fomos ali a beber unha estrella. Vou che levar a un bar de Estrella, vas a ver como prefieres beber Cruzcampo. É a verdad. Chegas ali, bebes unha estrella, e a estrella sabemos que é como que che peta así porque é unha cerveza fuerte. E ali estás deseando beber agua, sabes? Queres hidratarte. Entonces, que cerveza te podes hidratar? Ca estrella quedache aquí. Entonces, Cruzcampo, e ali a Cruzcampo. E ao final non sei se é bo ou malo, en realidad. No, o sea, a ver, creo que é o que tiñamos razón todos os gallegos, que debe ser agua. Pero por lo menos hidrátaste sin ser eso. E é así como un podcast se convierte en un anuncio de cerveza. Sí, señor. Estrella, páganos. Sí, señor. Bueno, que non chiscas aquí ibas a decir? Como era o tema? No, ten todo apuntado. Que hostias. Hostia, se xa divajades os dous solos, ahora empezarei a meter rollos. O sea que, de momento, saberemos que título lle poñemos este podcast, pero Cruzcampo vai no título, Pode ser. Como di unha persona, habemos de poñer algo do que falamos 5 segundos. Derbi, motoretas, gorrito, Cruzcampo. Unha persona, Hostia, a ver, espera, que está antes da Cruzcampo de que estábamos falando? De Sevilla. No, dos andaluces. Sí, de Meriola-Silla. E antes espera, mira, no, porque o rollo que en realidad no, mira, pregúntate cantos instrumentos tocas e non me contestaches. Sí, tambor, batería, bombo e caixón flamenco. Pero espera, ti non tocas a gaita algo? No. E ti por que eres propietario dunha gaita en sí? Teño dúas gaitas. Que eu teño usado. Teño dúas gaitas en sí. Unha leva sempre con él. Esa non está en sí. Joder, Mackenzie, tío. Esa máis ben agora leva unha época no. En sí. A ver, entonces a gaita en sí. Miñas irmáns tocaban a gaita, joder. Ah, vale. Temos dúas gaitas. Eso non é tú, entonces. No, é das miñas irmáns, claro. É das túas irmáns, vale. Sí. O que pasa é que están na casa porque elas non tocan. Desde fai moito tempo. Pero non toco. Vale, bien. Siguiente pregunta. Esto ya está. Puta echando aquí na miña lista. O da calor non é cousa miña só. No. Vale. Arroz. No, o sea, fai un calor da hostia. Esto é unha sauna turca ahora mismo. Vamos a ver.
Sí, claro, joder, que antes falamos o das anécdotas. Eu creo que, e isto mellor surge a nós tamén algunha cousa, a ver se podes contar unha anécdota horrible e unha anécdota moi boa. Pero relacionadas con a música. Sí, non, sí. Vale, porque básicamente Fue un día que Mackenzie que me conoce sabe que teño algunha anécdota mellor que non que é moi horrible e algunha que é moi boa. A ver, si consideras apropiado relacionado. No. Vimos dun anuncio por campos, nada apropiado. No. Esto xa fora de cámara, si, eso cuéntolo. Anécdota relacionada ca música chunga. O sea, o mellor estou pensado en algún concerto, en algún... Pero non o mellor necesariamente ten que ser en sí tocando, pode ser... Sí, antes, despois, durante a prova de sonido, un ensayo. Unha persona que coñeceras... No, mira, unha chunga que o pasei fatal foi neste último concerto, bueno, no último no, xa fai en Bilbao, que foi probablemente a peor experiencia que vivín na miña vida. Experiencia peor, tuviste musicalmente, sí, arriba la hostia, Pachi. Hostia. Buah, resulta que temos un tema novo montado e antes de empezar o concerto, é que isto flipas, o sea, agora a anécdota vai a sonar pero non é pa tanto, porque foi un puto trauma. Antes de empezar o concerto, eu a Sabela falando, mima, sería unha paranoia, tío, que se che olvidara a letra antes de cantar, eu xa, a verdade é que esa vela dicía, a min algo que dame a hostia de pánico, tío, que se me olvide a letra cando vou a cantar. Era, quedou aí, horror, fixamos a prova de son, acabamos a prova de son, subimos a cantar, entón empeza o tema. É un tema super exigente para Sabela no acordeón, porque ten moita melodía, uns baixos complejos, entón ela está moi concentrada na movida. Que pasou? Pois casualmente olvidouse a letra aos dous. O sea, quedámonos en blanco total. Entón, Sabela estaba acabando a introdución de acordeón e eu miraba solo deseando que me dixera unha palabra. Con que me dixera unha palabra da estrofa, xa me iba a acordar. Claro, eu miraba e ela non miraba para min, porque claro, xa lle estaba exigindo moitísimo tocar. Entón pasou o que tiña que pasar. Empezamos cada un nunha estrofa diferente. E cando empezas a falar outro idioma. Claro, pero a movida non acabou aí. A movida foi que empezamos cada un nunha estrofa diferente. Como van dúas estrofas seguidas, na siguiente volvemos a cambiar os dous e volvemos a empezar cada un nunha diferente. E despois dixemos, joder, pois eu a Sabela máis ou menos foi-nos a idea ao mismo, dixemos, bueno, vamos a dar outra parte musical e volvemos á cantada. Volvemos á cantada para cantala ben. Pois eso entendémolo algúns do grupo, pero outros non. Entón, nós cambiamos a parte musical, bueno, foi a sensación máis cercana a virnos abaixo, a parar. Eu dixen, temos que parar e volver a empezar. E claro, evidentemente ti vas a Bilbao, a donde unha xente que che contrata para tocar, que che paga uns cartos, e chegas ali na primeira canción, tes que parar e volver a empezar. Foi fatal, tío, pasámolo horrible. Eu, sabes, a sensación era, tierra, trágame, por favor, e non me escupas nunca máis, porque isto é horrible, tío. Vivir esa experiencia, para min foi... Bueno, pero min contáxema, pero despois remontou a cousa. Sí, despois o tema saleu adiante. Pero eses 10 minutos, eses 5 minutos foron... Eu entendo, pero tamén sabes que a xente, cando che contrata, xente que sabe, como, a ver, eso pasa. Si despois o resto do concierto foi de puta madre... Foi perfecto. Entón xa está. Eso non creo que nadie... De feito, decíamos, joder, vos non se notou tanto. De feito, igual na primeira, como a primeira sempre o típico de o son ainda está mirando, non sei que tal, é como, bueno, sabes, si despois o resto foi ben, pero entendo che. Pero é agobiante, porque despois eu nunca vivira esa sensación de bloqueo, porque quedaste bloqueado de todo, tío. Claro. Isto que pasa aquí. Pero bueno, é así. É anécdota boa, boas moitas, joder. Se che gusta a música, ao final moitos bons momentos pasas. Pois unha anécdota, eu que sei, non sei. O que sea o teu concerto favorito, un día que disfrutara moito. Moito polo motivo que sea personal teu. Disfrutei moito outro día tocando en Rianxo, por exemplo. Foi, bueno, o estreno foi no San Pedro, pero a primeira vez que toquei con monitores in-ear, que nunca tocara, ben, foi en Rianxo. É outro mundo. Pa min, a mellor é verdade que non lle guste, pero pa min foi un descubrimento da hostia, porque por fin
conseguín escoitar o que quería sin ter... Bueno, explico o que son os un monitor in-ear é como un auricular que vai dentro do oído, é por donde ti escoitas a referencia do que ti queres. Pois quero escoitar a batería, quero escoitar o guitarra, quero escoitar, e vas buscando o nivel, non, do sí, falamos nun dos últimos podcasts, nombrámoslos así por riba. É verdad, nombrámoslo, sí. É moi guai porque eu, por exemplo, no meu monitor pido máis da miña voz, con Luis Miguel falamos. Pero Martiño está escoitando tamén a miña voz. E o monitor ao seu tempo entra polos micros, entón é un pouco Cristo todo. A ver, eu nunca toquei con ears, entonces non tal, pero se está ben mezclado e escoitas o que queres, é como estar escoitando un disco. Claro. E iso mola. Os monitores é unha lata sempre, a verdade. E esa pois foi unha boa sensación. Non sei, despois teño unha anécdota moi boa, tío. É que esta teño que contar. Venga. Dalle. San Pedro de Vilas, sesión Bermú, tocando este ano 2024. San Pedro de Vilas. Estamos tocando, claro, a ver, agora a toro pasado para se contar porque xa nos pagaron, sabes? Pero resulta seguramente nos escoita el gen do San Pedro, fijo. Sí, claro, xa sei de algún que fan. Bueno, Isabela forma parte da Isabela, a nosa acordeonista, forma parte da comisión, o sea que está aí. Estamos tocando, tal, non sei que, e hai unha parte na que Martiño non toca. Entón, eu creo que o tema creo que se chama O Maio, non sei se foi nesa en concreto, eu creo que sí. Entón, fajo eu unha introducción co bombo, tocando así no aro, tal. Estou eu tocando e María Isabela cantando. E de repente, miro para o lado e vexo a Martiño co móvil na man. Oi, perdón, isto é tabaco. Bueno, o que sea, colleu o móvil e di: tío, estou tocando, agora non che podo atender. Está mandando un audio durante o puto bolo, tío. Pois efectivamente, Martiño é así de personaje. Mandoulle un audio a un colega durante o bolo, en plan, non che podo atender agora. E Isabela dixe, está mandando un audio. Sí, está mandando un audio. Foi moi guai. A ver, foi no momento enfadámonos, pero despois queda como unha anécdota. Unha anécdota chunga. Está ben. No, está ben. Vamos a facer promo do San Pedro de Vilas, que é unha romería que hai en San Pedro de Vilas, que en Asados, aquí en Rianxo, que é espectacular, a verdad. Cando dixestes que era que se iba a publicar este podcast? En principio o domingo 10, o domingo 11, perdón. Pois creo que o sábado 10, claro, non vale, porque se vai publicar o 11. Porque o sábado 10 o San Pedro, a ver, podemos adiantar porque non sei, eu sei que ao longo, digamos que eso, o sea, ese día é como límite. Sí, claro, sí, igual, sí. No, pero o ideal é subir días, en plan, vamos tardar un día. Claro, pues antes peor aínda. Pero que pasa? Que o día 10 en Asados, o San Pedro de Vilas, como choveu e tuveron que anular algún bolo, toca a Orquesta Neverloura en Asados. Falaremos da Orquesta Neverloura neste podcast, neste mismo podcast. Merecen unha mención boa. Porque non os coñezo. Vamos a facer un inciso ahora, porque non só vamos ter esta mini entrevista ou charla con Piruco, sino que como algúns vistedes en Instagram, bueno, mini no, pero eso, como algúns vistedes en Instagram, pedimos colaboración da xente en que nos mandarades algúns temas que despois analizaremos, así que eso, aí ten que ver o da Orquesta Neverloura. Pois continúa. Amigo. Con que? Anécdota, bueno, eso, Martiño, anécdota esa, que Martiño manda audios tocando. Vou contar unha anécdota que me ven ao pé do móvil. É que eu toquei cando tocaba na orquesta, que eu toquei 2 anos nunha orquesta que se chama Brujas. O baixista que era moi bo, era un señor maior que realmente seguía tocando porque non tiña unha pensión de mierda, entonces non lle graba outra. Talmente, era tailandés el. Joder. E levaba vivindo en Galicia, eu que sei, un huevo de tempo, se casar aquí e todo. Un día dime conta que o tipo iba con pinganillo e era único. Pero non era monitor o sea, non era el. E eu, e sabes o que era? Estabas escoitando a Cope ou algo así. Non sei. O partido de Depor, tío. En serio? Era deportivista. Mentras tocaba. Hostia. Oye, non fallaba un, Bueno, hai que ter unha concentración para eso. E hubo unha vez que era GOL! É que tens que tocar moi mecánico, por eso, joder. O sea, era un, obviamente, de un oído. Sí, a ver, moi con pouco volumen, imagino. E leva aí que GOL! O sea, importáballe unha mierda o que estaba. Pero o rollo que
O sea, el o seu traballo facía. Bueno, eu a anécdota da tua orquesta, o máis anecdótico desa orquesta é ver a Carlos tocar cumbias cunha Flying V. Sabes? Eso é, para mí foi o máis brutal que vi na miña puta, o máis bizarro, tío, da puta historia. A ver, sí, bueno, non era a guitarra visualmente máis adecuada, pero molaba, daba un toque. A ver, guitarra sonaba ben, o meu jefe decíame, sí, non hai problema. Denota a túa personalidade. Bueno, eu estou moi agradecido desa orquesta, que de feito o meu primer traballo profesional relacionado con músico. E a verdade que aprendí un huevo, que pase que claro, cando che gusta moito o rock e metal, claro, nunha orquesta pero bueno, non é o que máis disfrutas. Está moi criticado, que está relacionado co podcast anterior, que está moi criticado o mundo das orquestas se eres metalero ou así. Pero mira, eu conozco moita xente que é rockeros de toda a vida, que teñen un grupo moi asentado tal, que tamén tuveron que pasar por eso. Todo o mundo está de acordo en que curteche moitísimo, aprendes a levar unha disciplina en riba do escenario, a tocar varios paus e darte conta de que non todo é o que ti queres. Eu creo que dixo eu que non estuve nunha orquesta, pero aparte o traballo que leva, que son durísimas. Hai orquestas que tocan menos, pero nunha orquesta tocas ao mellor 20 bolos cada mes. Iso é unha animalada. É un podcast pendiente que temos, que xa falamos de que íbamos fazer un podcast. De feito, flipo cos cantantes. Porque un músico vale, pero non te estás desgastando. Podes desgastar físicamente, pero a vos que... Bueno, pero seguramente teñan que... Bueno, os cantantes ganan máis que os músicos normalmente. No, sí, pero ainda así, eu o outro día volvín a facer unha das miñas. Joder. Salín tocábamos o día despois do Carmen, bueno, o domingo, e o sábado salín a tomar algo, pero quedei sin voz. E claro, eu ben ao fío do que falabas, non? Eu levanteime pola mañán, tiña que cantar e non tiña voz. O sea, tiña, pero non para cantar. Eu agobiadísimo, en plan, mima, como chame este se lle dije que non podo cantar. A ver, que amañaríamos, pero é unha liada. Chamei a miña irmán, que é enfermera, e dixen, oye, pásame isto e tal. E doume corticoides. Que claro, isto non o fajades, pola vosa conta. En plan, unha vez na vida, para un momento en concreto, se tes unha actuación que tal, claro, pois pinchenche no cu e fora. Efectivamente, ao momento, ao momento. Que pasa? Que é unha cousa que non se debe, o sea, non se pode nin abusar, nin facer con frecuencia, nin moito menos, pero é unha solución. Te imagínate que tes o bolo da túa vida. Pero porque explicouche é un antiinflamatorio potentísimo. O sea, porque o corticoides é basicamente un antiinflamatorio bestia. Bueno, non sei exactamente o que fai, pero desinflama. Non sei se fai máis cousas ou o que sea. Isto Aitor poderá nos asesorar. Aitor, por favor, nun comentario, déixanos unha explicación do que fan os corticoides. Aitor Abuín, perdón. Hostia, igual traeremos un día ao podcast. Sí, Aitor é... Bueno, Aitor si quere. Aitor é o Joker tamén é un tío que... Eso, primeiro Joker que foi a primeira opción en todo momento. Mandamos un saludo, se é que nos vai ver. Joker non é o que anda na furgoneta blanca, non? O peixeiro, non, ese é Spice. Ese é Spice, vale. Joder. Joker, te quero. Ahora o sudor xa me deu outra cousa. Vale, outra pregunta. Que non dixemos, pero Joker estaba con nós na formación esa... En Ten Tracks, sí, que Joker era o baixista. Joker, que cando empezamos nós a tocar, que estaba Aitor tamén, bueno, eso, que xa falamos algún podcast, tiñamos un grupo que se chamaba Ecos, Carlos, guitarrista solista, Spice, o da furgoneta blanca, eu nada, guitarra rítmica, tal, eu batería, que nunca supe tocar a batería, pero bueno, como no, batería, gira, tío. Formación original que temos aí a batería tamén, pois estaba Joker de cantante, pero que nos tocou o baixo. E Aitor estaba de baixista. Que por certo, o Joker a min, agora xa fora de coñas, moi competente como baixista. Un tío con bo tempo, con justo. Quero dicir, non me pareceu... Sí, pero para ser como algo secundario. Eu tiña na cabeza que tiña o baixo como unha afición. Pois eu pensei que era baixista. Competente. O sea, eu pensei que o seu rollo era o baixo. Non, se nós vemos botar unha bola, non dábamos encontrado cantante e xa estábamos desistindo porque levábamos meses ensaiando sin cantante. Non tal, e dixamos unha vez nunha Guadalupe ou algo así, e dixo, sí, pensaba que nos estaba vacilando. Pois é un frauman tamén. Pero vos tamén vos estás olvidando de que el, o sea, xa tocaba o baixo. Eu non sei. Beside the Fire. Sí, eu falo dos inicios de Eco. O sea, non foi... bueno, sí. Non sei. O de cantar, falo de cantar. Bueno, é que estamos dicindo, a ver, porque como estamos aquí entre amigos e sabemos que o podcast coita moitos amigos, estamos falando sin decir información que hai xente que o mellor non sabe de que cojones estamos falando. Pero bueno, ti corrígenos, porque eu a veces, claro, eu non teño ese rollo da igual. Como se estuéramos falando entre nós. Levamos así 20 programas. Xa.
centrémonos, vamos a ver. Eu vou abrir unha birra co vosso respeto. Ou dixo permiso. Cólleme a min outra. Co vosso respeto tamén. A ver, entonces, esto xa está. Mira, quería volver a unha cousa que dixeches antes. Tan fresquiñas, Abrímolas a tempo, tío. Sí, tío. Molaba. Pero cerca do micro. No, espera, esta é a túa de antes. Estámonos liando. Tamén chico unha cousa. Isto é importantísimo para... Se non abrimos as 3 cervezas a tempo, como músicos quedamos fatal. Isto dá para un short, É que anda, pero que dé algén ao tempo. Espera, compás de... Compás de 4x4 ou de 3x4? Pájaros estrella. 4x4. 1, 2, 3, 4... E abrimos, vale. O sea, 1, 2, 3. Así, eu diría así. Cal preferides? 3 e ch. Vale, pero entonces que compás é ese? 4x4. O sea, entonces abrimos no cuarto. No cuarto, sí, vale. Vale, pero unha pregunta. A que fai dous tempos isto. A que fai dous tempos, claro. Entonces é chic. Claro. Entonces que vai 1, 2, 3, chic. Pues a mí casi me molaría 1, 2, 3, chip. No, así se ha complicado moito. Aquí si facemos eso somos putos cambios. No, claro. Vale, vamos a intentar. Todo sabes e fora. Todo sabes. Que sería un pouco mellor. Pero son en dous tempos. 1, 2, 3, tin, tras. Exactamente, así. Cagoñas, ves, isto é un tío, pero este é un tío, é un tío que está acostumbrado a un director musical, a un tío que está aí, non somos uns putos mierdas. Bueno, eu teño que decir pero que metéstelo a mí non me joder. Vale, pillástelo, non? A ver se ahora non nos pasa o mismo, sí, vale. Tras, vale. Bueno, pues eu quedo fora, claro. 1, 2, 3. Non ten un plato por aí para darlle despois, vale. No, déjalo. Pon acerca do micro. 1, 2, 3, Plax. Sí, eso foi o que fixen. Pero cantas veces tenes que ensayar? Eso che dixo, chaval. 1, 2, 3. Aí, Pareceme fatal. Bueno, pues claro que tiene un chichaco. Pues vosotros con vuestras mierdas. Precipitache este joder. Cago la puta, era antes. Bueno, da igual, estuvo guai. Sí. Gustóme usar a cerveza como un instrumento musical. Eso recórdame a, como se chama, a Branco Peiro, tío. Que, bueno, non usa cervezas como instrumento tradicional, o sea, como instrumento musical, pero... Branco Peiro non me suena nada. Ma, que non molestes, joder. A Branco Peiro... A Branco Peiro, podedes falar del un día, joder. É que non sei. É un tío moi guai. Recordas un tío, así seguro que te acordas, que foi á Resistencia e tocou unha pajita de plástico con buratos. Pois que sea Branco Peiro. Xa sei quen é. Que este fulano que é un genio. Usa un huevo de instrumentos super tradicionales ou raros e además investiga moito. É un genio ese tío. Sí, que un día temos que traer ahora dos instrumentos o pai de Ana Mouri. Hostia. Que ten un montón de instrumentos feitos por él. Sí. Artesanos. Temos que pedirlle. Además é un tío super interesante. Sí. Que bueno, nada, segunda temporada avecínase guests, invitados. Bueno, eu non sei se te ocurre ti algunha máis. Eu quero acabar isto relacionado con... Sí, porque aquí xa levamos falando de mí unha hora, tío. No, 46 minutos e 18 segundos. Bueno, non dá pa tanto a miña vida. Vamos a ver. Falo moito, porque... No, está genial. Non sei, que... Soltura como a nosa hora, que antes... Eu, a ver, estou enfadado pola cerveza, pero bueno. Pero podemos facelo despois que claro, hai outra, creo. Porque antes dixeches, vamos a ver, non sei cal era a pregunta, pero antes dixeches cando falabas da diferencia da música tradicional, música popular, e que falabas de que como que non se dá valor á música tradicional, verdad? O sí. Xente xoven. É que é unha sensación que teño, é real aquí. Vale, pero o rollo é, non relacionarías eso con galego directamente? Evidentemente. En xeral, o sea, con eso. O sea, mira, hai estes días falamos, non contaría isto se non fora unha cousa que falamos fai pouco, pero hai unha rapaza que se chama Paola Delfín, que está dentro do Vila do Mar, que está pintando un mural ali en Fincheira. Que é mexicana. Sí. Está aloxada na casa de Isabela Martiño. A mí parece unha persona brillante. Ela é unha tía que non chega aquí e pinta un mural e se pira. Antes de empezar a pintar, documentouse moitísimo sobre Galicia, sobre Rianxo, sobre literatura, sobre, bueno, un pouco saber de que vai isto para pintar unha cousa relacionada. Hasta o detalle que me enterei antes, que eu ainda non o vin, de que
fixo unha referencia ao ollo de vidro de Castelao e na vaca, no ollo da vaca sale reflejado Castelao. O sea, a tía é unha crack. Hostia. Entón, ela, polo que me comentou Sabela e Martiño, non era consciente do problema que hai co gallego, ela veu todo isto e dixo, pero que aquí tedes unha riqueza brutal. E non xa, pero que non o valora a xente. O sea, eu como traballador da TVG, agora non, evidentemente, pero fun no seu momento, esta proposta de lei que é que non quero entrar moito en tema, pero bueno, nos van censurar. Doime moito ver que hai un partido político que pretende que o castelán sexa sí, que o castelán sexa a lengua vehicular da TVG, cando a TVG foi concebida para ser un medio de difusión do idioma gallego, da cultura. Entón, non sei cal é a pretensión, nin que ideas teñen, nin será o community manager do... Eu creo que eso nunca vai pasar. O sea, pois é unha proposta de lei. No, sei que é así. É moi fácil que pase porque vai ir ao Parlamento, eles son maioría. Pero hai boicots desde dentro, creo que... Pero bueno... Sí, pero xa hai máis xente falando castelán en Galicia que galego. Claro. E estadísticamente está pasando. Porque ademais incluso a xente... Joder, non lle boto a culpa a nadie ni nada, pero quero dicir que non sei, é que non o sei, o sea, non sei se hai que estudiar antropoloxía para entender estas cousas ou cousas así, pero hai xente incluso que, joder, que non os critico, pero hai xente que fala galego, por exemplo, e hai outro galego que lle fala en castelán, e esa persona que fala galego cambia o castelán. Sí, claro, sí. E faino como por educación, que, o sea, pero a educación non é iso. No, xa, é que estou de acordo, pero ao mesmo tempo, o sea, claro, se el supera falar en chino e unha persona falar en chino, cambiaría o chino. Claro. Pero, a ver, eu, por exemplo, opino que, joder, eu se sei outro idioma e sei que tires estranxeiro e podo falalo, joder, pois faloche no teu idioma ou en inglés ou que sea que che pode axudar. Pero se estou aquí, que é un único puto sitio do mundo onde podo falar galego, que é algo... É que non sei. Para min é algo moi normal, pero claro. É que claro, o rollo é se ve unha persona que non sabe gallego, porque non é daqui, sí que te quedas que cambiar. Porque hai moita xente que tamén é drástica e o punto oposto. Sí, pero tamén che digo unha cousa. Eu tamén teño coincidido xente de Madrid que me di, pero se o gallego é lo mismo. Ah, vale, entón se che falo galego entendesme perfectamente, pero despois non che entendes. Entón é en plan, é máis, traballando no pub ali en Inglaterra me pasaron unha cousa con un argentino que me, hostia, que dixe, este tío... o sea, había un cliente ali que ademais era de Ribeira, sí, que estaba vivindo ali un huevo de tempo. Hai un gallego en la luna. Espera, entonces eu con ese tipo falaba en galego. Antes de eso, con este camarero argentino tuveron unha conversación que era algo así de tal que, sí, me vine a dicir unha cosa, pero el gallego é lo mismo, ¿no? Vale, e un día escoitoume falando con ese cliente en galego e dixome, iso que é catalán? Xa. E eu, bueno, porque o sea, ignorante. Sabes, é dicir, pero se é o mismo, entonces, claro. Por que vos costa tanto? Xa. A ver, pois, é que non pode ser as dúas cousas. Recordas na boda de Aitor? Bueno, a ver, é normal que non recordes moito porque eu tampouco recordo moito, non? Esta anécdota escoitada porque isto é en Galicia. Non nos salimos de Galicia. El Ferrol del Cabo. Claro, tío, en Ferrol, unha despedida en Ferrol. Pois salindo de festa por ali, encontrámonos con un chaval que vou a dar este dato que cada un que interprete como queira, non quero dicir que isto sea que sí que é, pero bueno, non vou ser eu que o diga, pero familia de militares, bueno, un pouco asociado a ese tipo, a ese, non sei como chamarlle. Estamos falando de Mackenzie na porta dun pub e o tío dixo algo así como, hostia, que curioso, cuánto tiempo hacía que non escuchaba a alguén hablar en gallego. O sea, un fulano de Ferrol. Eu, claro, quedas parvo, que lle vas decir? Pero eu pensei para min, pero que exótico. Xa, que mira, sabemos que hai xente que non se ofenden os de Ferrol. Sabemos que hai xente de Ferrol que fala gallego porque sigo a varios youtubers que son de Ferrol e falan gallego. Pero é que pasou non so curioso de que se a mí me importa unha merda no que fales. Esa persona tiña unha parexa que tampouco sabía falar gallego, pero díxonos: "Buah, esperad aquí que tengo unha amiga que ha estudiado gallego." E sabe hablar, pero nós non lle falamos nada do gallego, Nada. Fixillas clase, irnos así. Entonces trouxe unha amiga e a amiga estaba así: "Eu veño do pub de antes."
Evidentemente non creo que escoiten isto Lo he nunca, dicho bien. porque, bueno, dedicarán o tempo a outras increíble. cousas. Dixen, pero de onde sodes? No, de aquí de Ferrol, pensando. Bueno, a ver, porque sempre se vai falar de Ferrol ten ese estereotipo pasa de, en Santiago, de pasa en tal. Coruña, pasa en todos lados. Pero que pasa? Que o que me sorprendeu foi de que non é que non falen gallego, é que como ali en Ferrol supoño que as escolas non dan gallego. Non sei. Non sei, imagínome que sí. A ver, imagínome que sí. A todo isto, esa xente non nos estaba tratando de No, de mal, nada, nin mal, nin nada. nin de catetos, nin nada deso, A mí sorprendeume eso. Había No, do pero rollo. de que erades algo exótico. Algo exótico. Sí, de feito non estaban falando mal do Eso é gallego increíble. porque lles Increíble. como que lles atraía que faláramos gallego. Pero é o rollo entonces, pero vos non tedes lingua galega no instituto. Sí, pero seguramente sea a única asignatura que lle imparten en gallego. Xa, é que xa, pero que hasta me seguramente. caso a ti tú ou ca súa maneira de expresarse, a min daba a impresión de que nin daban, aínda que supoño que non se pode facer eso porque o que imparten os institutos e os colexios será Hai unha algo inspección. Claro. No, Bueno, pero todo o que promoven estas novas políticas é eso, que Bueno. cada vez se fale menos gallego, máis castelán, e que se perda toda a riqueza cultural que temos, non ten moito sentido. Pero eu creo que eso que pasa, sobre todo que a xente máis xove, ou que sea, é porque é como que se chenche moito a boca dicindo porque a lingua é máis importante do patrimonio cultural. Pero eu creo que a xente non o sigue sin creer. No, claro, non é consciente a xente non o deso. creen. E xa está, e non o creen e dalles vagancia ou dalles tal ou o mellor eu que sei, é que eu supoño que haberá xente que pode falar galego e o mellor a veces estar Sí. nun círculo de amigos e non queren, eu que sei, a ver se van pensar que son independentistas. A min pasou sí, é que parece que xa parece que asociamos, eso é algo que me molesta moito, non? A min, sí. Moléstame moitísimo que a xente eu xa a política é un tema no que non me gusta profundizar ni me gusta moito entrar, sabes? Porque cada un ten a súa opinión e para min é libre, cada un de opinar o que queira, de opinar como queira. Agora, a min unha persona, eu non me considero unha persona de dereitas, considero que coincido máis con pensamentos de esquerdas, non con todos, pero con moitos. Pero moléstame moitísimo que unha persona de dereitas me diga que son do bloque, que podo ser, pero que xa me etiqueten de unha forma por falar galego, por defendelo ou por tal. Tanto digo do bloque como independentista, como nacionalista, como que o podo ser, pero ainda que o sea, é como tío, eu creo que sería superinteligente que unha persona de dereitas defendera e hainas, eu sei que as hai. Os mellor están un pouco confundidos. Álvaro Cunqueiro era conservador. Pois mira, e teñen evidentemente era unha persona preocupada pola lengua, joder, era galeguista de dereitos. Claro. Pero é que non, é que ademais eu que sei. Bueno, eu tiña un tío cura rojo que morreu sospechosamente unha vez. Morreu unha vez. Unha vez sola. Morreu cando no, pero sí que é verdad, non? A mí moléstame que me tachen de unha cousa simplemente por defender a lengua gallega, sabes? Eu pasoume en Coruña, cando fomos a vivir a Coruña, cando estudiei ali a primeira vez, evitei a geada e o seseo inconscientemente. Porque os comentarios e todo isto era como que che levaban exacto, aí ven este do monte. Entón, a presión social, non só a política, a presión social tamén fai moito sobre isto. Claro, se tías un rapaz de 12 anos, chegas á escola falando todos en castelán, e claro, ti con 12 anos non tes unha personalidade, haberá que en sí, pero non tes unha personalidade forjada e creada como para afrontar ese tipo de rollos. Entón, a presión fai moito nese caso, chegan ali e din mire este que fala gallego. E iso tamén fai, non só a política. Eu creo que é un traballo de todos manter a min o que me gusta da música tradicional é iso, que síntome unha parte pequena que somos de conservar ese rollo, non? De conservar esa pues, o que poidamos da cultura. Eu sou moi pesimista. Eu xa vos digo, e cando antes dixaches que agora hai un auge, que o hai, e supoño que claro, te referirás Tanxugueiras e o resto que Fillas de Casandra, que Fillas de Casandra é unha escisión das Tanxugueiras, aínda que sea distinto. Eu é que conoso é unha cousa de tal, pero claro. Pero aí non me gustaría entrar porque eu teño unha opinión que a mellor non é igual que a vosa, e a parte conosos, entón estou condicionado non quero dicir, pero sí. Pero a que te refieres? Refírome que
que hai un repunte, sí, evidentemente. Todo este tema de Tanxugueiras fixo que se vendera máis panderetas, que estuvera máis no candelero. Eu agora sei de un huevo de grupos de chavalas que tocan música tradicional e panderetas. Que eso non había antes. Sí. Creo que houve unha corriente de orgullo. Sí, polo noso. Incluso xente que non fala gallego. Sí, pero por que hai, claro, pero por que hai eso ahora cando o gallego está indo ao carallo? Porque non será ese repunte o repunte antes de la mierda. O sea, a mellor antes da morte. Non será eso antes de tamén caer picao. É verdad que estes grupos están facendo moito por eso. Eu non dixo que non. Pero tamén hai moito traballo de escolas, de música, de xente que desinteresadamente dedica. Sí, eu que eu entendo que vos, ao non estar en contacto con ese mundo, a mellor desconócelos, non? Esta xente foi unha axuda brutal, porque claro, evidentemente que un tema con a letra en gallego chegue a ese nivel, hostia, claro, eu podrá haber quen opine outra cousa, pero para min é un orgullo. Gústeme máis o tema, gústeme menos, pero hostia, é un orgullo, tío, como gallego. A min escoitar un tema que se escoita a nivel nacional con ese punch, que pasou máis veces, quero dicir, non, pero bueno, pero sí que sei que hai detrás desto, tamén hai moitas asociacións sin ánimo de lucro que se dedican a dar clases e iso é importante tamén, creo eu. É o que conserva realmente a parte musical, cultural, non? As escolas, a tradición, pero sí que é o que distí, é como que cada vez vai a menos, sabes? E además esas asociacións e tal que son en realidad os que fan o traballo duro, por así decirlo, sin poñer cara. Claro. Si empezamos na televisión pública galega quitando o galego, claro, despois esa xente non vai ter tampouco, claro, non vai ter fondos nin subvencións. Que se fala de Galloso moitísimo. Galloso e o lugar terán o que ti queiras, pero Galloso e o lugar fixeron pola música tradicional. Sí. máis que para min é que grupo deronlle un espacio. Que grupo tradicional que durara máis dun ano non foi ao lugar. Non, foi todo o mundo. É que foi todo o mundo. E aparte eu tuve a suerte de ir sempre con un respeto e con un que eso é de valorar, sabes? É dicir, despois vi, no, porque me cae mal ou porque tal, bueno, caerache como sea, pero é unha persona que puxo en valor ese rollo, non? Entón, eso mola. Ese tipo de xente é o que fai falta. Pero bueno, é o que diste, eu creo que sí que vai. É un traballo duro, desmoraliza, porque ves que cada vez é máis complexo, pero bueno. Sí, eu son pesimista. Eu si a xente non tal e se a xente xove non se pon a tal e non lles dá valor, porque claro, a xente o mira desde un punto de vista pragmático, creo dicir, porque logo só me vale en Galicia. Sí. E ainda así, despois diste, ni siquiera me fai falta. Entonces, bueno, claro. Pero, bueno, en fin, eu que sei. Non sei, eu creo que vamos a acabar como Gales. A ver, a mí non me gustaría que pasara eso, pero bueno, é unha das tampouco, pero é unha das posibilidades. De todos xeitos, eu creo que aínda así vai haber sempre unha resistencia. Sí, sempre haberá, pero claro, sempre será máis. Todo é cíclico, porque pasou na época franquista, foi a menos, volveu a repuntar. Bueno, eu entendo que todo é cíclico e todo vai e ben. Pero xa antes da época franquista xa claro. Hubo xa hubo con Primo de Rivera e antes deso incluso xa a mí gustaríame poder ter unha bola mágica e saber o que iba a pasar, sabes? Porque diste, joder, podría actuar xa antes de que pase, pero vai nos remontar este podcast. Este podcast vai. Pois eu creo que, mira, decídelo de coña, pero eu creo que ides a ser un podcast de referencia en gallego, Sí, que eu creo firmemente. Pois damos tus 20 euros que... No, evidentemente. Que 20 euros? Evidentemente habrá movidas de moitísima calidade a nivel visual, con un presupuesto da hostia, pero joder, eu creo que a chavalada pode escoitar un podcast íntegramente en gallego donde se fala de todo, porque falase de música, falase de sobre o gallego. Pues mira, claro, de Mau, de Cruzcampo, esas cousas. De Mau non falamos, pero de Xaneu. Hostia, non me jodes. Non falemos de Mau. Bueno. Un pouco fora de tempo. Non me de tempo. Bueno, hoy por ti, mañana por mí. Supoño que veríades algo raro. Cortóusenos como era previsto que iba a pasar algo, cortóusenos o audio neste caso. Non é porque fóramos buscar tuvamos que parar. Entonces aproveitamos para facer esta super entrada a tempo, xa que Carlos antes pois pobre quedou así un pouco relegado. Ahora quedou relegado, pero aí un segundo. Sí, a verdade é que na miña imaginación quedaba moito mellor. Así que nada, vamos a aproveitar o inciso que nos dou este parón para cambiar de tema.
Xa divagamos bastante sobre o gallego. Queremos que nos escribades e nos poñades a vosa opinión, porque é un tema controvertido, xa o sabemos. Pero vamos pasar á segunda parte do programa, que vai ser moi breve, que vai ser analizar un festival que fomos ante, que se chama Milla Rock, que é no Milladoiro, que asistimos non aos dous, pero que Piruco veu aos 3 grupos que tocaron onte, é conocedor. Entón vamos a opinar un pouco sobre eles, que a saber eran Birbirloque, Agorafobia e Daqui da Ría. Entón, primeiro, Carlos, que sensación che deixou o festival de onte? Home, a mí gustoume. Eu non estou seguro o Birbirloque, non sei porque me dá que xa os vira, pero a Daqui da Ría nunca os vira en directo. Agorafobia viras, pero hai un huevo de anos. A min bueno, claro, tampouco vou explayar ahora locamente, vamos a ir un por un, pero a min os que mellor me pareceron, os que máis profesionales, que mellor sonaron e que o que fan é pois bastante indiscutible como fan, para min foi Daqui da Ría. Sí, para min. O sea, xa non o digo porque, bueno, porque eles, a ver, eles tamén van, por exemplo, claro, que Birbirloque non levaba lume, claro, así, pero quitando eso, da igual. Ainda quitando eso, notas, eu que sei, notase polo motivo que sea. Sonaba todo, para min, máis limpo, todo máis claro. Todo o mundo sabía onde tiña que estar en todo momento. Había estes momentos así de como de mini coreografía, de que todos saltan á vez. Teño un grupo preparado, teño un directo traballado, teño ao lombo moitos bolos, é dicir, saben como mover a xente, saben como facer o sea, chapó. Daqui da Ría. Despois, a mí Birbirloque gustaronme tamén moito. A mí tamén, de feito o meu orden sería Daqui da Ría, Birbirloque e Agorafobia, para min. Eu non vin o directo de onte, pero polo que vin tamén coincido contigo. Además que, bueno, levamos a sorpresa de que en Birbirloque estaba un colega noso que non sabíamos que estaba ali tocando, Bernal, ao que lle mandamos un saúdo. Eso, pois foi o grupo Cabreu. A min gustoume bastante. E tamén toca Roberto, sí, Roberto Bolaño. Estaba tocando ao seu lado, de feito. A min gustoume moito, xa os vi máis veces tamén, que de feito tocaba Miguel. Eu vinos en Catoira, creo, nunha Vikinga. O día antes da Vikinga. Birbirloque, sí. Pero eso, e Daqui da Ría creo que tamén. Eu Daqui da Ría vinos un montón de veces. A primeira vez foi nos Sonrías Baixas. Eu vinos nos Sonrías, na Candelaria, que foi a despedida, no Arvenidas. Claro, é un dato interno. Foi a despedida de quen? Do León. De Trotsky, correcto. A despedida de Trotsky, que non se casou, por sempre. Pero deso falaremos noutro podcast en privado. Non, nin noutro podcast falaremos. Bueno, eso, estaba interrumpinche aí. No, interrumpinche a ti. Nos interrumpimos mutuamente. Foi así unha cadena de interrupción. No, pero no, eso sí, para min, a ver, no, iba a decir que eso, Birbirloque, eu estou que seguro con que os vira, están ben. O sea, hombre, claro, é unha mestura de metos tamén na mesma caixa que Daqui da Ría. Ten moita instrumentación, vento, claro, ventos, ten rosca. O mellor. No, é máis, Daqui da Ría é máis o que falamos antes dos podcasts, música de festival. Pero Daqui da Ría ten tamén rollo hip hop. Sí, pero ten incluso Birbirloque é máis rock, é máis rock, pero con sonidos de vento, por exemplo, eses amigos, amigos, ese xente de Rianxo e tal, estaban tocando os dous vento e había unha chavala tamén con saxo. Entón, eso, pois teñen iso a maiores de un grupo rock ao uso. Sí, no, a mí isto, despois, hombre, Agorafobia, a ver, é que cambiou moito o estilo desde que as conocemos nós, porque, para empezar, cantaba en castelán música en plan rock protesta, o de onte era Oasis, pero en... No. Oasis non, pero Oasis, a ver, para min non ten nada que ver con Oasis. No, xa, pero era, que sei, outro estilo totalmente distinto ao que conocía de antes. Pero sí que para min teñen tiran un pouco, o sea, quero dicir, eu si as vira en Londres, nun club de Londres, diría, sí, pues é este tipo de música. A ver, o sea, a min non me disgustaron. O que pasa é que non interactúan co público moito, sabes, moi banda de desarrollo. Son nosas veciñas, non é tal, é unha crítica. Eu
pareceume non, é que claro, isto volvemos ao que falamos no resu. Musicalmente moi competentes, se fixaron un bolo, claro, pero falta esa conexión, eso non lle oímos, son daqui, sabes? O sea, tamén che dixo que falta esa conexión, pero porque ti buscas eso, pero a mellor hai outra persona que lle mola ese tipo de directo, sabes? Sí, é que claro, a mellor ti queres ir a escoitar música e non máis. Eu, por exemplo, creo que, a ver, quitando cousas que o mellor, o que sei, excepcións ou, bueno, pero é que eu recordo velas fai anos. E, a ver, cando as vira, a segunda guitarrista era outra persona, ahora había este tipo que eu non sei como se chama porque ademais é produtor tamén. Pero eu creo que polo menos 3 eran da formación original que eu vin. Bueno, original, non original de todo, pero da de fai os anos. E eu onte é que non se movían moito. O sea, a baixista e outro guitarrista non se movían moito. Xa. Quero dicir, e claro, en directo eu, para min, tens que mover. A min, sí. Claro, si vas a ver jazz, bueno, para min, polo vale, que vin, constame que o nivel musical é bo, quero dicir, non é... no, o nivel musical é bo, sí, pero... a hora de que, do que esperas ver, pois ao mellor non é o, claro, o que máis che... Xa... Non sei como, non, agora é o que diste, vinas fai anos, agora tampouco non sei o que fan. A min, eu reconozo que me desilusionara un pouquiño, O sea, eu creo que a conexión co público, eu creo que podía facendo, a ver, a mí me parecen ten temas interesantes, movidas así moi atmosféricas e tal que, a ver, a mí mólame, a mí non me disgusta, pero claro, eu que sei. Mira, digo de outra maneira. E hasta para romper unha lanza ao seu favor. Eu creo que hai unha diferencia entre que actitud levas a un festival ou que ti escoitarías no coche, por exemplo. Claro. Eu o mellor daqui de Ría non é un grupo que escoite. Eu seguramente non me pero claro, nun festival funciona de la hostia. O sea, claro, entonces é un grupo que gana en directo. Foi un bolazo. E Agorafobia é un grupo que o mellor musicalmente sí que eu escoitarías. Investiga algo máis, porque daqui de Ría é un pouco chimpún, sabes? Bueno, a ver, a mí me sorprenderon. O sea, tampouco é tan chimpún. O sea, a min hai cousas que me sorprenderon, porque eles mezclan máis intuitivo, máis, sabes? Dis, bueno, pues encáixame que pase isto. Todas as cancións teñen sí, é un festival asociado a ska. E un profesor de batería que se chamáballe paso doble pero flauta, tío. Sempre me fixo moita gracia ese término, tío. Paso doble ao ska, Pero sí, vai nesa línea, pero ben feito. Porque musicalmente teñen moita calidad. Sí, no. Teñen éxito. É un grupo que traspasou, cantando gallego, traspasou todo, o sea, podemos a altura como Silva Redonda. Xente a altura de, por defeito, bandas irmás como Zoo, La Pegatina, La Raíz, son xente que xa está, non a ese nivel, porque estou falando de bandas moi top, Zoo que pero vexo unha similitud guai. Pero sí que van a eses festivales que vai todas esas bandas, eles tamén van como unha banda conocida, non como unha banda solo de que son gallegos, non, porque nós escoitamos a Zoo que cantan en catalán. Daqui de Ría xa fai anos, non é agora, xa fai anos que ten ese nivel, ese estatus de que o conocen en toda a península. En Canarias tamén. En Baleares. Bueno, menos. Bueno, a mí gusta máis daqui de Ría que La Pegatina. A min tamén. A min pareceme máis. A min tamén. É moi fan de La Pegatina, pero bueno. Que por certo, sei que non é directo, pero sempre quixen facer isto. Son as 7, 8 da tarde, as 1 hora menos en Canarias, bueno. Bueno, esta batería é real, o que pasa é que non fago isto porque é eléctrica, entonces aínda que lle día non sona. Entonces non é real. Semi-real. É semi-real. Bueno, algo máis reseñable do festi? No, a ver. A canto estaba a birra? Bueno, eu a 2,50. Pois pareceme un precio de puta madre. Popular, sí. Por certo, falando de festi. Momento promo, que non nos pagan, pero bueno, xa que estamos en Rianxo, bueno, estamos en Leiro, pero Leiro pertence a Rianxo, entón quero facer un pouco de polémica. Ebrión. E Taragoña. Quero facer un pouco de publi e apoiar ao festival, que é o primeiro ano que se fai en plan festi grande. Antes era un festival que pertenecía ás festas de Guadalupe, que son aquí en Rianxo. Este ano, por primeira vez, hai un abono, hai a pulserita, hai 2 días de festival cun cartelazo que ides flipar, que entre outros Dios que te criu,
un grupo gallego, directazo, que xa sabemos todos como é, que mezcla rap con, bueno, son hostias. Son moi bons. Caótico, un grupo rock de fai moitos anos xa en Galicia, que eu vinos no Resu, de feito fai 2 anos ou así. E SES, que non conoce SES, cantautora gallega, vamos, reivindicativa, tamén concertazos e tal. E agora non me vou explayar moito, pero teño que pararme un pouco en La Matumba, que é un dos meus grupos gallegos favoritos, que se xuntaron o ano pasado despois de 10 anos separados. Que non conoce a canción de Licor Café, é que eso, vamos, Licor do negro café. La Matumba, ven aquí Auxili, que se non me equivoco son valencianos, vinos o ano pasado en Pantón, boísimos. Os Bacalouras, que falámoslos antes, pero dicen que iban a volver a salir, Monolius Dop, Pauliña, que agora está tamén moi en auge, e moitos máis. Haberá acampada gratuita e pasabares, que iso é o que nos gusta a todos, e solo está o bono a 30 euros. O Rock in Rio este ano, 6 e 7 de setembro, por favor, apoiad aí, que poucos festivales a este precio hai con semejante cartel, así que dende aquí ide, tedes un mes para comprar a entrada. Bueno, dende aquí, cada un que vai desde a súa casa. Eso, dende aquí, bueno, eu dende aquí eu xa eu vou dormir na miña, que teño 3 kilómetros, o sea, ao mellor quedo a dormir aí nunha cuneta, pero hai acampada gratuita, hai que aproveitar iso. E agora dividimos, por fin, chegamos á última parte do programa, pero é que máis te vai levar. Bueno, non temos claro se é a última parte. Claro, que can sabe. Isto é, non se sabe. 24 horas entre dúas terras. Pois hai que facer un 24 horas, tío. Estou aquí porque temos 7 cámaras aquí, cuidado, isto mete medo. Bueno, pois eso, volvemos ao que vos falei antes. En Instagram fixamos unha petición para que nos mandarades cancións que considerarades cancións que non sean, digamos, mainstream, tampouco tiñan que ser de teu veciño do lado, pero o rollo é que tú... O sí, claro. Que algo creo que nos mandou a do veciño do lado, pero bueno, cancións que vos gustan e que non sean moi conocidas por aí, aínda que o grupo sea conocido, pois que sea un directo así moi íntimo ou tal. A verdade é que tomamos bastante reciprocidade e vamos repasar algunhas, xa estemos abertas aquí para que non... Feedback. Para que non teñamos que perder moito tempo. Traio aquí o chuleta nunha folla de col. Un papel de estraza, tío. Pero eso, vamos que a primeira que coita, nos manda... como anécdota, eu compartí a historia e non me mandaron absolutamente ninguna. Xa, a mí mandaron tanto a meu, que tamén a compartí, pero a de entre dúas terras foi a que máis mandaron. Bueno, non podemos repasalas todas, hai que entendelo, pero queremos que lle facemos caso a todo o mundo que nos mandou. Vamos a empezar por orden. Esta mandou la spice.oyea. Non me suena de nada. Non sona. Non sei quen será. Que é... Ese é o... hai que decir, isto é totalmente verdad. Ningún dos tres vimos nada. Só as abrimos para telas aí preparadas, pero non escoitamos nada. Para nosa sorpresa. Tiña o medo de que nos mandaran algo vacilando, de que non se pode reproducir porque é no por... Pero si está en YouTube non pode ser, así que non hai problema. Bueno, pois non salen nepes ni nada. Non sei se pronuncia ben. Babies on Fire é a canción. O grupo é Die Antwoord. E o directo que nos recomendou é o Live at Hurricane 2015. Antwoord, que é o que vamos é hormiga en inglés eso. No, Ant é hormiga. E Antwoord, a palabra de hormiga. Morre. Espera, aquí hai con dúas os. Aquí hai bueno, aquí nos desviamos un pouco, pero vai que nada, que máis. Levámoslo facendo toda a tarde. Aquí hai dúas opcións. Ou busco no dicionario, pero temos aí unha preguntámoslle ou a nosa traductora do podcast de cabeceira. Pero eu creo que aínda mellor que eso é nos decir as burradas que pensamos que significa. Palabra de hormiga. E entonces que cada... Pero é con dúas os, o sea que é palabra de hormiga. Mira, Antwoord. Entonces, claro, ant si é hormiga, eu creo que é un tipo de larva. Entonces que morra ese tipo de larva, ¿no? Pero claro, larvas hai moitas. Dai, pero claro, larva claro. De que é que se fora wood diría, pois eu que sei unha termita, pero non. Antwoord, es que pollas é eso, tío. Word. Pero a ver se ao final vai ser un sitio. A mellor sí. Eu teño unha anécdota con Scorpions que... Pero que sacaron... ten que ver con... Pero se xa todo un puto programa dedicado a Scorpions. Ten que ver. Un día, tío, foi á playa. Ten que ver con a traducción. Hostia, hai unha churrascada entre xero. Teñen un disco titulado Blackout. E dixen, son racistas, me todos fora. Pero na Blackout é apagón. O sea, quería decir eso.
A ver, alemán, Resistor Shock, nos hemos uns cuantos. A ver, sí. Hostia, sí. Censurados en Alemania. Bueno, decir que este podcast, como a todos, non nos lo deixan reproducir nin en Bielorrusia nin en Rusia. Pero que instalen Bueno, VPNs. recordemos que o podcast de Scorpions, o título que se Tédelo programa que es el aquí, final, tédelo aquí. un deles, tédelo, sí, aí, en un sitio que vai a aparecer, Ahora, aquí na pantalla, aí. vais traballo de edición, título do podcast, nazis. Eso fora, Eso atrae. Eso sí, Alemáns, ao final sempre evadimos a polémica e non sei como está dicindo. Bueno, que nos estamos desviando. Hai que poñer as cancións da xente. Espera, pero eu digo que é un tipo de larva. Antuwar, que é para ti? Que diste que é eso? Eu creo que Piruco debe contestar antes. Eu vou buscar mientras tanto. Dai, Ti non mires, muerte, dai. Sí, pero dai non é o papelén. No, pero a palabra é Antword. Antword. O sea, dai Antword. A ver, eu teño que decir que eu vinos en directo. Donde? No Son do Camiño. Sí, está de puta coña. No, Eu non lo juro. conocía o grupo de nada. Eu non sei este tema, se o conoso, pero vinos en directo no Son do Camiño. E teño que decir que non son fan dese estilo de música, pero pasei moi ben no concerto. Igual axudaban non sei nada deles, as 32 cervezas que bebera. Isto vendo a Non dixo que descripción no, de Google e estou flipando colores, pero bueno. Sí, é cando escoites, pero vas flipar máis, seguramente. Eu creo que é Pero ti non ves, pero apunto ao micro, o sea, xa, a ver, no, que xa que non sei que dicir, palabra. Vale, aquí Google dimo en inglés. Something said, written or done that is caused by a question, etc. from another person. Etcétera. Algo dito, escrito, ou feito que é causado por unha pregunta, etc. Que outra persona. De outra persona. Mi madre, Dios mío, pero Eu sigo dicindo con alarma. Despois en inglés ten a mesma palabra pero para 20 cosas, ten eso que non existe nin gallego nin español. Bueno, eu que sei. Bueno, Como se vamos a escoitar. centrar ao contenido Poñe do un podcast cacho. que é, vamos poñer eso. Pero home, como habitualmente non poñemos cancións. Hasta acabar o cochiño, estribillo, hasta acabar o estribillo. Bueno, Agora o estribillo é no minuto 3. bueno, entonces Pues hasta o minuto 3. esto é Radio 3 y Con todos vos. Spice oh yeah. esto é Baby on Fire en si menor, Hey, Johnny. No, eso é Radio Nacional Clásica. grabado 2015. Festival Live at Hurricane. Bueno, pillamos o... Sí, Quero facer unha proposta. Sí que a conocía o primeira tema. canción. Pode ser, pero que sea secreto. Temos aquí un boli e se me dades un cacho de papel. Pode ser que podamos valorar cada un no justo que teñamos as peticións do público, para que tamén o público teña un pouco de... Jústame. De excusa para reventar os libros, Eso, eu poño unha nota aquí, Jardo, e depois poño ya outra, e depois lemos ordenado. Ti tes papel, damos o teu. Yo teño papel. Pois eu tamén. Vamos a facer un logo. Pero canto, de que tamaño? A un pitillo. A ver. De que... Así, vale. Hostia, son uns cuantos temas, tío. Porque un papel para todos. Entendo eu, non? Que se va. Eu teño papel, Entonces, para que me pides? No, era Vale. por pasar un chiste. Bueno. Que foi un chiste bastante malo, pero... Vale, bueno, Espera, unha nota, espera, falemos. un momento. Pero nota de 1 ao 10. Sí, pero non para valorar as notas, sino para poñer un top 3
teu, un top 3 meu e un top 3 hostia, dele. pero tens que preguntar todas. Pero valorámolas O sea, todas. nestas vamos a poñer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu valoraría todas dun ao 10 e despois ordenalas. Vale. Pois dame. Pero a mellor temos que pedir outro vale a produción. Bueno, eu Collo eu aí. A verdade que sí. Bueno, vai buscar un boli. Eu o que diría é, creo que coñecendo a persona que suxeriu isto, eu creo que hai algo de coña aquí. No, a ver, eu creo que pasa de coña, pero por que conoce eso? Por que conoce eso? Porque escoito, non me extrañaría, de verdad. Eu creo que aquí hai algo de recochineo. No. Eu creo que un pouquiño. De feito, púxome Anal Isade. Estás de coña. Anal Isade esta. Bueno, eu creo que señor juez xa teño. Bueno, mentras Piruco collo boli, vamos a pasar ao segundo tema que nos manda Soto_DSB, que non sabemos quen é, de verdad. Este sí que non conocemos de nada. E púxonos do grupo Demencia Social. Demencia Social. El Dolor. El Dolor, vamos allá. Piru, tes... Aquí. Veña que estás fora de encuadre. Perdón, estábamos talando un árbol para... Bueno, entonces vamos a... bueno. Entonces, vale, entonces aquí para que quede claro, o grupo se chama Demencia Social con Z e o tema é El Dolor. El Dolor. The Pain. Oye. Demencia. What's up? Tick. Xa non... Sí, a min vale, eu xa lle puxen a nota de feito. Vale, joder, pero é que eu... É que poñerlle notas a estas cousas é moi difícil. A ver, claro, pero eu creo que despois ireinas cambiando. Unha vez que teñamos todo xa reevaluamos, porque é verdad. Porque a mellor teño unha nota a unha cousa e despois, pues, cámbiala, sabes, non vale, sei. cal é a seguinte, Mackenzie? A seguinte mandanla Sara Rianxo, obviamente, que se Rianxo, sabemos quen é, Sara Rianxo. E chámase, o grupo é Pimps of Joytime. E a canción chámase Bonita. A verdade é que non me sona de nada nin unha cousa nin outra, así que vamos a ver con que nos sorprenden. Bueno, bonita significa... Sí, bonita. Bonita. Beautiful. Mi madre Gorgeous. solo Eso lo conozco bonita. de Rebelde Way. Bonita de más. Bueno, pues esto es The Pimps of Joytime. Bonita. Vamos con todo. Well, I can't stop that bumper grind, gon' tear it up. I can't stop that bumper grind, gon' tear it up. I can't stop that bumper grind, gon' tear it up. I can't stop that bumper grind, gon' tear it up.
I wanna love you like I need to. Oh, mi linda, quiero amarte sin pena. Don't tear it up. Don't tear it up. Take it with you, baby, gonna do it tonight. Love you like I need to. All the moves you're doing, No, Pues, miramos despois. Bueno, entonces, vale. Poñemos o siguiente xa. No, o sea, Sí, esto que o bueno, no, eu creo que estábamos analizando un pouco, o sea, non? opinamos Entre todo. tema e tema, ahora estamos falando. A verdade, sí, non valoramos os outros tampouco, a verdade. É que non falamos nada dos outros tampouco, estamos indo en plan a cañón. Bueno, pues entón, No, pero eu creo que deberíamos de... Sí, eu tamén, pero ahora xa os outros temas van ao carallo. tamén podemos No, valorarlos podemos agora un pouco, ao que final. temos frescos. Por que Valoramos das ao esta final. nota? Valoramos ao final, é verdade. Sí, A ver, bueno, ao final. Claro, é que eu xa non me acordo ao final, casi do primeiro. Ao final. é que claro, bueno, Era da Ianbu. Xa, bueno, do primeiro acórdome, pero... Bueno, vamos a poñer o siguiente. democracia social, no. O siguiente vai ser Don't Stop, que nos manda Raúl_Valley. Don't Stop, chamase a canción, e o grupo é Foster the People. Foster the People, vamos a lá. Listos? Sí. Small talk, big thoughts, gonna tell them all just what I want. That street, 2 streets, I see you and me hanging on the empty swings. Down high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. 1, 2, 2, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Yeah, yeah, I said it, don't stop, don't stop, don't stop. To me, stop, don't stop giving me things. Bueno, vale, guai, despois valoramos, levamos 4, quedan 2. Quedan dúas, va. Hombre, a ver, xa sei que isto non é en directo ni nada, porque eso sempre estaba algo máis directo, pero bueno, na casa, se ahora están vendo podcast, pois eu que sei, tamén pode facer o mismo. que fan o mismo que a nós si queren e sí, despois que a ver si coincide a xente con nós ou non, ou bueno, igual probablemente non los tres non coincidamos en nada. No, eu xa creo que xa no, pero Vamos allá. Non me estarás mirando de reollo as notas. No, pero dijo pola reacción de Carlos en alguna cosa. Vale, pues mira, a seguinte canción mándanosla José Abuín, que é unha canción en gallego. Bien. Sí, señor. Bueno, non sei se en gallego, pero o grupo gallego, que son os Bacalouras, que volven a salir aquí outra vez. E a canción chamase Game Boy, como a consola. Vamos allá. Piggy 18. Que grandes, chaval. Unha cousa teño clara, é un monárquico non son. Teño un trauma dende a infancia que provoca esta versión. Aprobaba con boas notas, non andaba con matón. E comía peixes en oposición. Foi grandísimo. Compartía o bocadillo a hora de merendar. Sempre que xogaba os tazos nunca quixen apostar. Tive que tomar o fluo, recollía a habitación. Consumía así con moderación. Pero todo o meu esforzo remataba en decepción. Dando abríos a agasallos dos reis magos
sí. Vale. É suficiente. Bueno, pois eso foi os bacalouros. Bueno, vamos co último, o último da lista, que é de Sonia Martínez 45726. É nova no podcast. É nova no podcast, sí. Que nos manda de Fe de Ratas, querida Clara. Hai que dicir que a xente mandounos máis cancións, entre elas Sonia, pero unha por persoa é suficiente. Entón, das que tiña, a primeira que quería, a que lle daba prioridade, era a querida Clara. Vamos a escoitar. Querida Clara, cuando esta carta llegue a ti, ya no existiré. Y aunque mamá te explicara por qué no estoy, debes de saber que he vivido hasta el último instante de mi vida, con mucha honra y mucho orgullo, y siempre fiel a mi ideal. No fui un cobarde, no robé a nadie, luché sin tregua hasta el final, y he muerto dando la cara al enemigo. Si 100 vidas tuviese, las 100 daría por defender. Vale. Bueno, pois... Bueno, ben. repasamos aquí todo. Entón, agora eu que diría... Máquina, estás me bebendo birra? No, estou vendo. É que a miña acabouse. Coño, Igual me Estás bebendo a a birra. ver, temos unha vacante aquí no tema das bebidas. O sea, se alguén nos quere pagar... Sponsors, buscamos sponsors. Fully Cherry, non sei se está grabando eso, creo que non. No, pinta que non. Eu creo que non. Bueno, pois eso, que se alguén quere cubrir a vacante, ainda que se cervezas Maruja, que aquí de lado. Ponga su publicidade aquí. Por favor, ou se non tes unha empresa de cervezas, válenos que sea unha panadería tamén, o sea, Meu cuñado ten unha bodega. Vou facer promo, é verdad, tío. bodega caza pita. Cazapitas, no, tío. caza, por que non nos paga? Así que Del promo primero que Promo. pague. Non me invitárades. voulle dicir ao meu jefe a ver que lle parece. Bueno, pois A ver, como vamos a eu que proceder? diría de Bueno, analizar primeiro a primeira canción, e así podemos. Dadesvos conta que vamos a ofender a xente. Bueno, pero estamos un pouco aquí o por que eso. nos gustou é que son estilos moi distintos valorando... todos. Sí, completamente. Houve variedade, o rollo Sí, é si nos acordamos, que malo sea que pasaron 10 minutos, que nos acordamos todo, eu diría de analizar canción por canción para que así a xente que nos mandou os temas pois teña un pouco de reciprocidade. É que ti eres un tío conciliador, pero Carlos é un tío moi hater. Hater bien, pero hater. Pero si crucificamos andaluces. A ver, a canción era, bueno, non sei a canción, é un Day Antwoord. Vale, a min gustoume, non me esperaba ese estilo de música. Pero para un festi, por exemplo, está guai, seguro que un directo de ti diralo porque fostes a un deles. Sí, sí. Está guai. Eu deille un 7 para min, xuntando todo, para non esplayarme moito na definición. Eu vinos en directo, vin este tema en directo porque creo que é o tema máis conocido que teñen. É verdad que non me poñería no coche para escoitar. Non, tampouco. Pero en directo pasei de puta madre. Porque é animado, é un rollo, é un rollo DJ. O sea, non sei, eu seguramente os que controlen desto a mellor din, "Mi má, como dis que é un DJ normal?" Ou, pois bueno, para min é un DJ e pasei de puta madre. E dei un 6. Ten pinta dun DJ, porque vese aquí no vídeo. Sí, é un rollo, sí. Tipo, ali atrás, nunha cabina. Sí, eso, vale. Carlos? Un 2. No, igual é que o rollo é... Bueno, é que o rollo numérico é que teme totalmente despistado, porque eu non sei como valorar isto todo. Xa, a ver, é verdade, en que te basas numéricamente. Pero é moi jodido. Mira, eu vou opinar.
E, bueno, digo, é que os números que teño aquí, non teñen sentido, pero eu puxenlles, mira, eu puxenlles un 6. Eu cambiei varias veces. Escoita, eu puxenlles un 6 como a ti. Un 6. Pero non sei en que basado. Porque é que só escoitaras esa, entón non tes claro, máis... Pero eu fun cambiando. É o que che sale da alma. Claro, é que agora, despois de que igual vou a cambiar cousas. Se leuche da alma, tío. Eu que direi é, de todas as que escoitamos, este grupo é o que me pareceu máis original. Sí, o pode sea, ser. o resto Só son vimos como que moitas veces. escoitei algunha vez. Sí, exacto. Entonces, claro, como valoro? En originalidade comparado co resto, pois teria que darlle nota máis alta. Volvemos aos Martin Kodax. Que se valora? Porque se pode valorar a música, a composición, a voz, os instrumentos. Vale, pois. Hostia. Ou que, sí, vale, pues nada. No, que verdad, sí. Perdón. Total, mi vida. Sí, total. Mi vida son los Kodax. Bueno, pues a ver, o resumen é que Carlos lle dou un 6. Eu diño un 6, pero Piruco dou un 6. Carlos saleu así. Carlos aparece un número na cabeza, puxo yo. A ti? Sí. Eu dei un 7. Un 7, correcto. Claro, xa o dixestes. Sí, pero de novo, me porque parece... a ver, eu un 7 comparado, claro. Eu darei un 7, creo que pero todos cambiei. Valoramos o que estamos coitando sobre o que estamos, o sea, non vou comparar isto con baby metal. Joder, claro, o sea, vou comparar isto con si eu estuvera vendos en directo, se pasaría ben, se non, por exemplo. Bueno, a ver, en realidad isto en realidad é máis ben un ranking. Ahora estamos valorando. Claro, eu fago un global de todas e digo, pero se a mí non me gusta o rap e hai un rapeiro, pois non lle vou dar un 0 porque se é rap, vou valoralo según os meus a miña objetividade, según os teus desconocementos. Vale, o seguinte grupo, con este empecé eu. Quen quere empezar con el dolor de demencia social? Quen quere empezar? Veña, Carlos, ou Piruco, ti. Eu a democracia social deille un 7. Porque me parece máis do mismo, o sea, é algo como que xa o escoitara, nunca os escoitei, pero bueno, é algo que sonoume tal, pero bueno, doume aí unha sorpresa a parte cando pasaron como estribillo ou tal, bueno. Se me gustou moito o rollo cultural. Creo que ademais, a pesar de que parece, porque polo que vimos ten poucas visualizacións, ao mellor esta persona que nos mandou esta canción igual é o seu grupo. Eso tenos que dar igual, pero da igual, claro. Entonces, pero de feito, hai xente que ten moitas máis visualizacións, é moito peor. Por eso, eu dixía como punto a favor. Vin que é un vídeo sencillo con 4 músicos ou 5, pero que ten adornos, ten voces, ten instrumentos sampleados por detrás, o sea, que é unha canción currada. A mí gustoume. É verdad que a pesar de que é máis rock que a de antes, non me sorprendeu tanto, e por eso lle dei un 6 no meu caso. Pero gustoume, de feito un 6 é un aprobado, pero é polo que dixía el antes, xa o vin. Isto xa o escoitei algunha vez. Claro. Sona conocido. Meti. A min a parte cultural tamén me molou. Da voz cultural. A min curiosamente, a ver, eu tamén que parte cultural? Dixo, que a mí moloume moito a parte esa de cultural. A parte cultural. Hostias, tú non me moloume tamén. A parte cultural. Hostia, pasa de generar os chistes. Vamos a ver. Moita cerveza aquí no podcast. Non, ainda non. A ver, eu é que estamos a 40 grados aquí, cuidado. Pero para de decir o campino ou non? Perdón, me cago en la hostia. Deixa falar a Carlos. Estamos a 40 graus. Bueno, joder, pues que soplo che na cara, A ver, dalle aí, veña. A ver, eu diños un 7 tamén. Sí. Pero de novo, é que non sei por que. Mira, isto son, mira, ao final cando acabemos todo, eu vou cambiar todas as notas. xa vos aviso. Eu vou decir, son os chavales moi xóvenes. Non sei, é que eu non vexo o vídeo. Claro, é que a xente, claro, bueno, despois editando igual si que a xente vai ver os vídeos, pero que o acabamos de ver e agora estou vendo aí 8 de xullo do 24, o sea, estrenouse fai menos de meses. A ver, quero dicir, para a edad que parece que teñen e todo o rollo, a mí me parece que o fan mellor que moitos dos outros grupos. Etiqueta que lle estou vendo almohadilla Brimmy Horizon. Sí, Brimmy Horizon. Cuidado que non se parecen en nada, Espera, e hai un que pon HC. Espero que non sean heredeiros da Cruz, porque porque heredeiros da Cruz teñen as súas iniciales ben conocidas por aí que son HDC, non HC. Bueno, Help. Merda. Entonces, estos a min pareceme técnicamente os mellores. Estos chavales. A nivel musical e técnico. Bueno, técnico. Bueno, mi nivel técnico. Nivel técnico. Claro, ahora ben, sí, o sea, hombre, originales, bueno, non sei, eu xa escoitei isto antes. Pero está guai, pues está guai. A min gusta, quero dicir, está ben grabado e tal. E xa, a ver, eu doulles extra polo rollo de que además me parece moi xóvenes e tal, eu que sei. A min gustaronme. Competente, sí.
Bueno, a seguinte canción que nos mandaras a Rianxo era de Pimps of Joy Time, o grupo, e a canción era bonita. Empeza ti que... No, empeza ti que... Sí, porque antes me acordei. O tipo, cando empezou, recordoume. Ahora xa me saliu o nombre. A Bill Withers. Joder, o de... Non o conozco. No sunshine when she's gone. Sí. É que é a mesma voz. Non o conozco. Sí, a canción con lo que pasa. Eu creo que sí, o que pasa que non estou cantando ben, pero joder. Sí, pode ser que conoce. Sí. sí, así unha canción que dos 70, me parece. É a canción máis famosa do fulano este. Ao principio. Recordouche porque está facendo a melodía da voz na guitarra, tamén ese rollo. No, pero é que o como sona a voz, o despois o color, xa todo. Despois se volve todo un pouco latino, pero ao principio xa recordouche eso. Eu é que non sei que nota darlle. Porque cal lle notastes? Eso cal te has anotado. Eu puxenlle un 7 ao principio, pero despois quixenlle baixar. No teino, por eso dixen que non íamos cadrar, no teino. Quixenlle baixar. Porque, o sea, gústame. Xa, pero non sei, tampouco me parece nada novo. Vale, está ben. O sea, sabes, quero decir, non me parece que e tampouco, e despois hai ese break aí que é un pouco como de, vale, vou facer un break guai, pero bueno, tampouco foi como é matando. hater, pero hater bien. Sabes? Mola. Hostia, Está ben. Quero dicir, eu se estou tocando con esta peña diríalles, oye, o break ese que por que está aí? Sabes? Puxo o ayuntamiento aí. Estades seguros que queremos facer así ou mirámoslo así? Mirámoslo de outra maneira. Moi mal bates, pero bueno, Sí, igual sí, estou sí. equivocado. Pois sabes, Claro, Sí, claro. Igual- Se me estás bebendo a miña, terei que abrir outra. igual é a execución tamén. Sí, pode Non ser. sei, pero bueno, eu que sei. No, pero vese, O sea, está como ben. músicos É non que, se ve. a ver, non hai ningunha destas cancións tan... Bueno, espera. É que... Sí, claro, é que ainda queda material. Sí. Bueno, Ainda queda material. Ti a ver o de... Eu teño un 8. Ti puxes un 8. Eu puxen un 8 porque un 7 xa lle puxera a democracia social. Claro, é que... Demencia social, Entón, perdonade. pero poderíalle un 7 tamén, pero bueno, teño un 8. Moloume porque, bueno, suéleme molar este tipo de rollos así nesta línea. Non me parece nada, é o que diste. É como máis do mismo. Pero bueno, está guai. Está, A mí moloume, é como 7 xa lle puxera aos outros, pois poño un 8. A ver, é que non se podía repetir nota, non? É agradable de escutar. Pode ser repetir nota. Non se pode repetir nota. No, pódese repetir. Claro que se pode dar un vacilo. Bueno. Pois se pode repetir, poño outro 7. Pero que pasa? Entonces, se hai 10 grupos e un che gusta, pero pouco, tens que dar un 0 porque como os outros están ocupados. No, pero eso obligache a decidir. No. De 10 tes que Despois decidir. ordenas, se hai 2 setes, ordenas ti como o teu criterio. Despois subdivides. Claro, subdivides. 7 con 1, por exemplo. Bueno, o rollo, eu puxen un 8. Vale. Moláronme. Pareceu un rollo entretenido e poñeríamos no coche para ir un día por aí de tranquis. Vale, Mackenzie puxolles un 9. Un 9? Sí, vístelo. No. Eu puxen un 9, sí. No, porque eu vexo a través del. O rollo é... Porque Mackenzie está enamorado. É un rollo que me levaría no coche como distí. É un rollo que... Por favor, estou enamorado, sí. No. Macken, estás enamorado, dijo que che gusta o... Joder, porque está un rollo un pouco máis... Sí, estou do grupo. Bueno, o rollo é un grupo que A ti xos levaría no coche. No. Vale. Bueno, salvo que ahora estas cancións sean distintas, supoño que o grupo será este rollo. Enamorado do grupo. Xa os conocías. A ver, por favor. Veña, centrémonos. Joder, a mí, a pesar de que o meu estilo é o metal máis os boleros, ríense de algo que xa saben, non entendo. É que me mola. Verbalizarlo mola moito. Que estoy chocando, joder. Bueno, pois eso. Que che gusta? A mí me gusta moito. A mí Luis Miguel. A mí me gusta moito o reggae, por exemplo, pero para ir no coche, non así tal. En plan, Shaggy, pero non reggae tipo Bob Marley, sino tipo Shaggy. Pero que música entonces non así, é que reggae. rollo de fumarte os petas, sabes? Eu que sei, eso. Eu fun este fin de semana a un festi que se chama Reggae Boa, que eu recomendo a todo o mundo porque é brutal. E justo Onde cho era? reggae en Balboa. Pero justo cho reggae hasta Daí. que escoitas 3 días Reggae. de 12 horas ao día de reggae. Aí deixa de gustarche. Xa. Aí acabaste os porros o primeiro día, pois Básicamente foi así. Bueno, o rollo é que me mola esa movida, ese tipo de música relax, aparte añadironlle como un rollo latino así no break, ese que di Carlos. Entonces, maravilloso. Gustoume, é algo que seguramente ao salir daqui vai a escoitar, non ao salir inmediatamente, pero mañán o mellor. Entonces eu delle un 9, moi subjetivo. Vale. Seguinte canción que nos la propuxo. Vamos allá. Vamos allá.
Nada, que non nos propuxo nadie. Bueno, como no? Como que non? Estamos coitando Apareceu por obra y gracia del Espíritu Santo. É que acabamos, olvida. A ver, sí. Son Que non Rajoy. propuxo nadie. Non entiendo mi letra, bueno. Corta. A ver, perdón. No cortes nada. A ver. Falei dos petas, non estamos fumados, de verdad. A segunda canción propuxo a Raúl _, vale, que se chama Don't Stop a canción, e o grupo era Foster the People, que era bastante indie, polo que estuvamos aquí comentando offline. Indie rock. Empezo outra vez, que é o que me tocaba. Bueno, venga. Resultoume algo confuso ao principio, porque Mólame ese concepto. Confuso. Confuso porque como nadie a suxería estaba aí, pues era claro, é como cando miña abuela me decía: feo non eres, é riquiño. Pois isto é igual, é confusa. Confuso non é malo, O rollo é, pareceme un grupo moi tipo, clásico indie. Tuvo un toque Arctic Monkeys, pero tirando hasta que empezó a cantar como a Galiño. No, tirando tal. Xa estamos a faltar Raúl, prometo que caes nos de puta madre, pero bueno, vamos a ser haters con este tema. No, eu vexo ouvir. Cando empezou non me gustaba tanto. Despois, na estrofa e no estribillo, a pesar de que volveu cos gritos, estuvo ben. Eu deille un 7 a Foster the People, porque creo que tamén o pasaría ben nun concerto deles. Dios santo bendito. Ou non? Hostia. Eu este podcast é de coña xa directamente. Oye, esto todo en serio. Porque a mí faime gracia a diferencia de nota. A ver, sabes, porque eu dei puxen 3/2. Porque hubo un momento no que pasa? A mí mola moi indie, eu escoito moita música indie, mólame, pero isto non o vin vir. Non o vin vir. Non sei, é que non sei como explicarlo. En plan, a ti pasouche como a min que o sea, a canción empezou e dis, bueno, sí, ao principio dixen, hostia, un rollo indie guai. Son bastante competentes como para darlle un 3, na miña opinión. Sí, no, como música. Son bastante competentes como para darlle un 3. No, digo como para que lleves un 3. Vale, ahora no outro sentido. No, en serio. No outro sentido. O sea, mólame. Estou chorando un pouco. Pero non sei, o sea, moloume cando empezou, pero despois cando empezou a cantar era como que non entendía moito o que estaba pasando. Claro, a ver. A mí pareceume. Repito, me cago, Dios, eu escoito música indie, mólame, ademais, pero isto fíxoseme un pouco duro. Raúl, había que poñer a outra. A ver. Fijo, é que fijo que me mola máis. Sí, é que igual. O sea, bueno, eu puxenlle un 4 por ser generoso. Eu teño Raúl, tampouco non é pa tanto, Eu teño anotacións. Puxen Galiña volar. No, Galiña vocal, perdón. Hostia. Perdón, Galiña vocal. Es que non entiendo mi letra. Pero eso, o sea, a música está ben, gústame o rollo e tal, pero, bueno, eu que sei, sí, non me mola moito como fai a voz, da igual. Non sei, é que o da voz a min foi o que me botou para atrás. En fin, eso. Sí. Non teño nada máis que decir. Nada, vamos á seguinte canción, que é a penúltima, que era a de que nos vería para que entendades un pouco porque non se nos oe cando vedes as cancións, porque como isto é un setup que te cagas e tal, tuvemos que dividir o noso audio cos vídeos. Nós estamos escoitando aquí a canción, pero realmente como vos queremos poñer o vídeo, vos idelo ver en boa calidad e muteámonos nós. Nesta canción veríades que nos estábamos a partir o cu, porque creo que os tres nos sorprendemos moitísimo xa desde o principio. Toca aí empezar a Piruco. Nada, era para poñer un inciso. Empezar por qué? Empezar porque empecé a valorar a primeira, ti a segunda e a terceira e a cuarta. Game Boy, sí. Vale. Eu dei un 9. Game Boy dos bacalouras. Eu dei un 9. Xa conocía os bacalouras, non conocía este tema en concreto. Seguro que escoitei, pero non me daba conta. Pero puxenlle un 9 porque me apetece oíla hasta o final. Xa, sí, é que é iso. Entonces, eso xa mola. Creo que foi que escoites un tema e dixas, "Buah, quero acabalo de escoitar", pois xa está. Aparte de que teño un colega que se chama Ramón, que é o camarero de aí do Bar da Veliña, que flipa cos bacalouras. E por eso os conoso, porque teñen temas como Quero ser Miro Pereira, A canto está o rapante, xa molan. Xa, os bacalouras que, entón, para os que non se pares moito tal, son, bueno, a maioría,
parte da Orquesta Neverloura, que a non oíra tamén vos la recomendo, así como vos recomendo aos Bacalouros, que os Bacalouros teñen unha canción con Kim Barreiros, que Samil é Portugal. A ver, escoita. Hostia, o tono no que dixestes, teñen unha canción con Kim Barreiros, Sona... Cuidado, ojo, con auténtico Kim Barreiros. O creador da cabritiña. Me cago en Dios, é un puto... Vamos. Sí, son uns putos cracks. Tocaron con a Viña Sevenfold e con Kim Barreiros. Está así. Dios mío, bendito. Está fora de plano, incluso. Tocaron Nuestros Pinos, tío. Ese festival non se menciona aquí. Perdón. Non se menciona. Bueno, pues eso. Carlos, que opinas de Game Boy? Eu puxelles un puto 10, tío. Game Boy. Pero por qué? Pero espera. Eu é pola perfección que non creo que exista. Por qué? Bueno, a ver, eu non lle poñía 10 a ningún. Pero o rollo é por motivos distintos. O que pasa é que, claro, a xente non... Bueno, sí, despois poñeremos o videoclip. Despois, claro, sí. É que o videoclip é putísima hostia. É hostia. Está moi currado. É que é hostia. Mola moito. Entonces, claro, pola... Eu que sei. Viña da galiña esa... Claro, é que xusto antes... Xusto cadrou do indie jaliño. É que Raúl, tío, tu vas a mala suerte de que xusto antes de... Foi a tú, antes de Game Boy, que foi a máis... Claro, igual eso... Porque claro, o sea, eu, si é por videoclip... Que mentireiros, pero se xa puxeran a nota antes de ir a canción esta. Mira, no, o sea, si é por videoclip un 10. O sea, por musicalmente evidentemente no, joder. No, pero quero dicir, el é o que busca. A ver, é que eu creo que hai unha cousa que non nos vamos a poñer profundos, pero no rollo de arte é a intención. Sí. Ti cal é a tua intención? A tua intención é de ser un tipo super serio se le echa unha cousa que a xente se ríe? Pues fallaste. ¿Sabes? Claro, queres que a xente se ríe. Que é o que me pasou con Don't Stop. Con Don't Stop, cada Raúl. Joder, é que estamos mencionando a Raúl, vai pensar, puto, son normales. Raúl é acérrimo seguidor e non lle vai pasar mal. E además conócenos os tres. Claro, joder. Pero un día di esto e outro día... No, mas a min constame que Raúl é un tío que ten un gusto musical de puta madre e tal, pero esta en concreto, pois bueno. Pero oye, esto en todo caso son secretos personales, ¿no? Tesouros personales de cada uno. Sí, claro. Entonces, a él teñe que sudar a polla o que nos pensemos. Exacto. Sí, exacto. Porque nos tamén despois, o rollo que despois nos van valorar eles a nós. Xa, que son unha movida de virgen. Non os vamos a escoitar, pero... pero vámonos a salir, a mellor. Eso sí. Eso sí, entonces a ver o que nos decimos. Pero bueno, eso, eu... a mí fíxome unha gracia. A mí o que máis medo me dá de todo é ler un comentario do Joker, tío. Do coche rojo. Do coche rojo. A ver, é que a min un 10 pareceme unha animalada. Sí, hombre, claro. Valorar. A ver, é que porque iso das yo a alguén que é fora do normal, que sea espectacular. É por iso lle dei un 10 eu tamén, porque joder, a verdade é que dixen, buah, esta é puta hostia, tío. Ti non os controlabas, aos Bacalouras? Sí, pero non conocía esta canción. Que, por certo, José, que tamén é colega da pandilla, me mandou aí con toda a boa intención tal. Moitas gracias, porque a verdade moitísimo. O que di Carlos, o videoclip é boísimo. José, perdón, que non che esquezo o que ibas dicir. José é un tío que é socio do Centro Cultural desde fai pouco. Xa que falo do Centro Cultural, vou aproveitar para convidarvos a todos o día 24 de agosto á romería do Centro Cultural, que vamos a ter a Aldara dando unha sesión vermú, vamos a ter a de Cuncas e a Mad Martin Trío. O sea que espero que veñades todos. Mad Martin Trío, nominados ao Martin Kodax, analizámoslos no episodio de Martin Kodax, que sei que hai xente que ainda non o veu. Un rollo rockabilly. Sabe que coñecen a ler. Que estaban nominados a mellor grupo de rock. Así que vinde aquí á romería o Aleiro, 24 de agosto, romería no Centro Cultural de Leiro. Pero si, xa recordo, eran disos de rockabilly. Si, os de rockabilly, que me molaba moito. Moi ben, bueno, pois vamos pasar á última canción que nos mandou Sonia Martínez, 87.420.000 periódico. Fe de Ratas é o grupo, Querida Clara é o tema. Entonces, toca a ti? No, toca a mí? Sí. Empezas ti. Eu dibuxei unha calavera. Pero iso é metal. Non hai nota. Non, que máis metal. No, dixo si é metal de calavera. A ver, porque... Iso é normal. Non son moi inútil, É metal, como é ser metal? No, pois pensei que era metal, Bueno... Bueno, eu como a Raúl, non? Si, anda aí a cousa.
creo que está peor en algúns aspectos. O sea, porque por un lado, o sea, é fácil de escoitar por Sí, sí. o rollo da guitarra tal, pero non necesariamente algo bo eso. Sabes, quero dicir, si algo que xa teño moi manido e a ver, e quero dicir, este grupo é puncarra, entonces hombre, joder, non digo que non este mal e seas fan do grupo tal, pero claro, é que seguramente sea a canción que seas fan do grupo o estén esperando, sabes? A min, claro, este tipo de canción, a voz e a intención do fulano, eu non o compro. No. É que non, a mí non me... A mí jodeme dar estas opinións porque eu sei que no momento no que eu enseñe unha cousa personal, o sea, esta joyita que tes, que tal, mellor a peña dime, buah, que puta mierda. E disme que son a mierda e o teu... É subjetivo, comentado que queirades. Pero claro, evidentemente, eu... Polémica. No, é así. Eu cando algún día lle enseña a Sonia, por exemplo, buah, mira como me mola este tema, e dirame, mi macho, chaval, vaite mirar. O sea, estás mal da olla. Entón, bueno, non me gusta tampouco rirme das propostas da peña porque a mellor significan movidas pa a xente e ten a súa historia, sabes? Pero, claro, é que hai cousas que me chocan, que non me gustan. Exacto. Moi parte psicológica, moi ben. Sí, un 4. Un 4. Bueno, pois eu non sei. Porque o 3 tiño ocupado xa con Don't Stop. Con Don't Stop. Mackenzie, bueno, tócache a ti subir isto por arriba, dar positivo, hostia. No, mira, non vou ser tan hate como a vos, hate non, que non é hate, que é moi objetivo. Estou concordo con vos dous. Sí que te veo unha sorpresa por lo mismo que dixías ti. Este grupo a Puncarra, eu vinos en directo varias veces sin querer, o sea, sin querer velos. Non foi a propósito velos a eles. Refiárame que parece que vou sin querer aparecer un concerto de Federatos aquí. John Travolta. Non é eso. É que iba a ver outra cousa sin querer ver. Me esperaba un abrazo e me he llevado un hostia. ¿Cómo te expresas? Entonces, vinos, pero o típico que é o momento de ir á barra, sabes? Entonces, hostia, chaval. Iso é o máis despectivo que escoitei sobre un grupo, chaval. Federatas, perdón. Arreo, non me van a escoitar. É o momento de ir á barra. Seguro que son andaluces. Bueno, pues mira, a verdad, o baixista está facendo un solo. Marcho a pedir un cubata, sabes? A verdad é que me sorprendeu gratamente que tuveran temas tipo esto, porque non me imagino a Evaristo cantando esto, por ejemplo. Non me imagino. Entonces, creo que shorts que vai dar este podcast. Creo que lle dou un plus por eso, e por eso dou yo aprobado e dou un 5. Bueno, do resto non quero dicir nada máis porque opino exactamente o que dixeste. Como fixastes para darlle a 7 grupos notas por riba de 5 a todos? Repetindo notas. Porque para dar un suspenso ten que dicir quero marchar. E non quero marchar. Eu ainda vendo isto. Hombre, non quero marchar. Ainda vendo isto. Ou se vas acompañado dun amigo que lle mola moito. Non queres que o sea, non queres decepcionar. Deixalo solo. Mira, eu quería marchar do Avenged Sevenfold do resto, que dei. Bueno, quedastes porque é o teu puto grupo favorito. Que digo. Non che gustaría ese concerto, pero é o teu grupo favorito. Sí, máis claro. Entón dis, vamos a comer aquí e fora, pero que aquí, bueno, en fin. Eso, que bueno, poñedevos nos comentarios vos criticademe a min, porque eles sei que non, entonces criticademe a min, porque son aquí o hater. Que hater, si tío, destelle noves a todos. Bueno, vamos ir xa a pasar ao seguinte tema para que non me odies tanto. Que o explique Carlos, que parece que só falo eu. Eu, que explico que? Explica ti a seguinte fase, que a seguinte fase. A fase 3. A fase 3 dos temas de cada un. Hostia, dame sensación que é a fase 9 do podcast. A fase temas de cada un. A terceira fase, bueno, tío. Ahora é cando vos, desde a casa, nos criticades a nós. Nós ahora vamos facer o mismo, pero cada un de nós elixiu 3 temas. Eu diría que fóramos bastante haters con nós. Pero faría un cada un. Un cada un. Un de cada un, un de cada un e un de cada un. 3 cada un. Pareceme ben. Sabes o que pasa? Que temos isto aquí no ordenata. Da igual, para abrir hai que decir que ningún de nós sabe as cancións dos outros. No. Entonces é sorpresa. Bueno, pero tampouco vai ser. Que tamén é unha movida, porque eu falei antes comentaba yo fora de cámaras que para min escoller 3 temas personales foi super jodido porque eu escoito como a vos, que sei que é así, escoito non sei, cousas moi extrañas, tan extrañas como a de Raúl.
En plan, movidas moi extrañas. Eu non me definiría como extraño. Bueno, da igual. Eu definiría como... Non fai falta que digas nada máis. Joder, Raúl, vamos a ter que pagar unha birra ao final. Erróneo? Bueno, o tema. Bueno, pero refírame que escoller 3 temas é como que para min a música que escoita unha persona é moi identificativa da súa personalidade, do seu... E a min cando estaba escollendo, que me supuxe un traballo da hostia escoller os temas, era como claro, que isto vai non haber peña que ao mellor, que a ver, en realidad calquera persona diría, impárdame unha puta mierda o que pensa a xente. Pero eu pensaba, joder, é que se dixo isto ao mellor dou esta imagen e non é 100%, non sei, mis inseguridades, mis mochilitas, sabes, a vida é así. Eu creo que todos podemos pasar pensando eso tamén, que... Nada, pero bueno, continuade, era unha reflexión así en alto. Sí, eu creo que aos 3 nos custou. De feito, eu hoxe dixelle a mi parexa que me pasaba o mismo de, mima, é o podcast, é que estuve pensando as cancións e non sei aínda que poñer. Tamén dixo, así que empecé a remexer un pouco na miña playlist de fai 1000 anos, atopeinas así, e de feito, ao final sobrabanme cancións. Claro. E intentei escoller as 3 que máis poden sorprender, non? Que iso que todo mundo sepa. Non puxamos as 3 favoritas, non, claro, puxamos temas que poidan sorprender, de que nos gusten e de que vos poidan sorprender a vos tamén. Entón, eso. Sin máis dilación. Bueno, eu sinto decepcionaros. Eu non pensei nada. Casi nada. O sea, porque sabía que cando penso demasiado... Sí, no, claro. O sea, pero collín... Eu sei porque me supuxo unha experiencia guai volver para atrás, sabes, en plan... Sí, a ver, eu collín... Sí, bueno, non sei. Eu hoxe acabei de comer e dixen merda, que dei as 4. Empezamos por ti. Da igual, 3 temas. Como querades. Nada, da igual. Poño a primeira miña, depois vacas e peruco. Vale, pois si eso, seguimos o mesmo orden sempre, si. Empeza ti, vamos así. En voltas. Vale, pois entonces, eu unha que lexi, a ver, todas as que lexi xa vos dixen antes, son artistas famosos, pero creo que son cancións que non son moi, que non están moi aí. Entonces, primeira, Stevie Wonder. Instrumental. Dura. Chámase Contusion. A ver que vos parece. Despois explicamos un pouquiño, se queres. Están 4-3. Ahora, vale. Ahora podes opinar. Empezamos por Mackenzie. A ver. Vexo que son, bueno, a ver, Stevie Wonder, sei quen é, sei o que fai, sei que é un pianista da hostia. Ten unha visión de la hostia. Ten moi eu mordendo a lengua aquí eso co chiste. Pero cago en Dios. Pero ten unha voz da hostia, por exemplo, que esta canción instrumental. Esta canción é un virtuosismo en todos os instrumentos, pero que satúrame. Non son capaz. O sea, teño isto no coche e paro, salo e fumo un pitillo. E eu non fumo.
Así que Bueno, non fumas debe ser. no, bueno, vale, sí. Bueno, o que sea. No, Pero sí. non é tan drástico, pero sí que objetivamente pero que realmente satúrame Prefiero moito el cáncer. tanto virtuosismo para o meu parecer. Eso. Piro, que opinas ti? Debes ser que ti opinas ben. No, ben, no, a min mólame. No. Ben, o sea, sí, ben, sí. Mólame porque mas últimamente levo escoitando rollos así. É bastante ecléctico. Sí, pero levo unha temporada escoitando. De feito, creo que unha das propostas vai un pouco nesta línea. Non é isto exactamente, pero vai un pouco nesta línea. Entón a min sí que me mola. De feito, cando falaba de que me molaría estar nun grupo tal, iría un pouco nesta línea. máis que nun grupo de versións dos 80 ou rollos así. Pero mólame. Vale. E ti por que nos trouxes esta canción? Non sei. A verdade que non pensaste, é verdade. No, pero ti mola, che, entendo. Hostia, porque a mí mola porque Stevie Wonder, que é un tipo super famoso, sí, claro, hiper famoso, e este é unha canción este tema eu nunca escoitara. que é instrumental, claro, sí, que nunca non ten escoitara. moitos, e joder, é que non sei por que fora, porque é que non sei se é un tema que a veces en jam sessions se toca. É que ten pinta de ser un rollo bastante. Entonces eu sí. busquei, no, e tal, esa parte da guitarra, escoita, eu intentei, eu non sou capaz de tocarla ainda. Bueno, tampouco lle dedicarías moito tempo. A ver, non lle dedicaría, claro. Pero é máis difícil do que parece. O sea, pero sí que é un tema que dá pé a eses compases de improvisación, de tal, por eso sí, seguro se toca. Además, ao principio así, eu que sei, son uns acordes así algo disonantes, o sea, sí. é raro, o sea, non é ni siquiera agradable ao principio, pero é eu que sei, é diferente. Sí. É original. Ten unha tal, entonces dixo, non creo que moita xente coñeza este tema. No, eu a nunca menos que seas un fan de Stevie Wonder, pero sí. Pero ainda sendo fan, ao mellor é un tema que non tuvo moita, non sei. el creo que en directo toca, pero pode ser. Pero bueno, claro, como un instrumental aí, tal. Bueno, pues eso. Quen vai despois? Vamos así neste orden que Mackenzie. está. Mackenzie, e ti cal era o teu? Esa, a outra. Esta. Esa, sí. O primeiro. Pero non te subí. Sí, non teño aquí. Vale. Ese, vale. Vale, pero vale, presento. Vale, isto é o grupo chamase Ginger, que é un grupo ucraniano de metal. E a canción chamase Pisces, que é a canción máis conocida deles. Esta canción é conocida, que é o que dixía Carlos antes, que eu tamén neste caso, este é o único grupo que vou poñer así super conocido dentro do metal, pero como sei que moita xente que nos escoita, ou a maioría, non conocen isto, quero poñerlo para que vexan unha, a complexidade que ten algún género de metal e outra, a calidad dos músicos e sobre todo do que destaca neste grupo é a cantante, que é a Tatiana Smailuk. Ginger Pisces chamase a canción. Pero este grupo dentro do metal é famoso. É famoso, non é super top, pero é famoso, sí. E esta é das cancións máis famosas deles. É a máis famosa, pero é unha live session. Pero digo que a xente que nos escoita, que eu creo que o 90% non vai conocer nin o grupo nin a canción. E quero que flipen con eso, porque é unha live session. Bueno, opinamos. Vale.
A ver, vamos sempre en orden. Bien, xa conocías. Claro, bueno, eu conocía por ti. Teño que decir que si me esforcei, eu con metal teño como unha especie de conflito constante. Esforceime moitísimo en que me gustara, moitísimo, porque me parece que os músicos teñen unha calidad brutal. Os mellores baterías que vin na miña vida foron baterías de metal a nivel técnico. Sigo a moitos de feito. Fíxose super famoso Estepario Siberiano, que é un máquina, sí. Non dixo que non, pero hai moitos máis como ele. O sea, hai moita xente moi boa. Este grupo gustoume especialmente, ou esta cantante en concreto, porque a min cóstame máis encaixar a parte gutural, a parte máis metalera, e de repente conseguiu combinalo dunha forma super armónica, sabes? É como non me estorba. Cambia da parte máis melódica á parte máis metalera e flipame. De feito, creo que me mandastes un vídeo no reso que estuvo, mandastesme un vídeo desde ali claro, no concerto. Ti flipabas con eso, claro. Eu dixía, non vou pegar un... Acordeime de ti, vou che mandar un vídeo. Sí. Pois sí, a min mólame moito esta banda, moito. Ti que? Que antes hola. Estás de... Hater is coming. Hater is coming. No. Eu creo que esta canción xa a coñecía. Vino fai tempo este vídeo, porque este vídeo soname moito. Pero, a ver, o que pasa é que, por exemplo, en concreto con esta canción, claro, hai tantísimo contraste de como ela canta, como empeza e despois esa parte. A ver, ela é a hostia como cantante, eso está claro. Pero entonces, claro, o rollo me ten que gustar porque a admiro técnicamente. No, por supuesto. Claro, o rollo que me pasa, a mí me gusta moito metal, pero non necesariamente o sea, a min gustame os grupos que intercalan, que aquí o fai, sabes, por exemplo, partes máis melódicas e despois metelle a tralla, pero bueno, non sei, aquí non sei. Aquí quero decir, non sei se está feito, bueno, falo porque lle sale dos huevos, obviamente, pero quero decir, pa canción non creo que sea o mellor facer que aporte aquela faino, aquela hostia, claro. O sea, non creo que sea o mellor facelo así, pero en términos de elección artística non sei. No, eu non o vexo. Eu bautizaría como metal para profanos do metal. No, eu creo que os metaleros gustalle. Sí, pero eu sei de metaleros que isto é suave. Claro, pero xe dixo que a mellor gustame a min por eso. Isto é suave. É que a min a mellor gustame por eso. A ver, sei de metaleros que hasta Cannibal Corpse é suave, o sea que... Home xa, bueno, despois eu que sei, hai xente que fuma ducados negros sin filtro, sabes? Exacto. Pero bueno, non quere decir que sea sano. Non fumar ducados negros. Non fumar. Quero dicir, obviamente el sonido, profesionalidade, técnica, todo impecable. Sí, claro, evidentemente. Claro, que sea objetivamente... Eu en canción... Pues, o sea, está, claro, é moi original, é compleja, está guai, os rollos, sona todo moi chulo. Eu xa non sei, gustame máis, non sei, é que gustame máis cando, por exemplo, claro, no estribillo sempre, normalmente a mí me pide máis algo melódico. Claro. E si queres, e bueno, claro, a ver, é que o estilo deles, eu que sei, é a súa identidade, bueno, así. Pero claro, e máis ti tes unha cultura deste estilo, bueno, deste estilo e de todos os subestilos que hai, moito máis grande. Evidentemente eu falan, dime grupos metal. E dixo Avenged Sevenfold, Ginger ou como se diga, e pouco máis, sabes? Quero dizer, non é algo que... Entón, claro, a mí mólame moito, pero entendo o que dis, perfectamente. Pero bueno, eso tamén está guai, pero bueno, xa por... Pero xa está. O sea, eu puxen este agora doume conta que me estou medio equivocando. No, porque a mí vale, que como ninguén che preguntara. O rollo é, eu puxen esta canción é a máis conocida deles. E era máis ben para que a xente que nos ve ou que nos escoite tuvera esta introducción no metal, con ese... pero que pasa? Que para nada é a miña canción favorita, nin das máis. Eu quería poñer un directo do Reso, que é unha canción que se chama I Speak Astronomy, que me encanta, porque vese o nivel da tipa en voz, porque hai un momento é todo gutural, pero despois chega o bridge fai a tipa hasta se ten que quitar o pinganillo, porque a súa voz
bueno, un agudo que flipas, pero un agudo melódico, non é un grito, lo. É parte da canción e chega a un nivel tal, e dixen, non vou poñer isto porque unha canción dura 8 minutos e para chegar a ese momento non íbamos chegar, e nada, puxo. Era só para que a xente se familiarizara un pouco co metal, porque a mí gustame, moita xente dime, que a mí gustaríame que me gustara metal, como dixes ti antes, pero é que o metal é algo que tens que entrenar, é verdad. Ou che gusta xa de primeiras, ou senón tens que ir acostumbrando, empezando a escoitar rock, empezas un pouco a evolucionar. Entón, este grupo parece metal. Esta canción puxena porque coach vocales que ahora levanse moito en YouTube, sí. Plan, coach vocal que che analizan voces impresionantes como Luis Miguel ou Taylor Swift ou Beyoncé. Pois analizan a esta tipa, porque todo o mundo lle di analiza a Tatiana Smailuk, porque a tipa a maioría de xente que toca en gutural, que canta en gutural, como por exemplo Parkway Drive, que é un grupo super exitoso, canta genial en gutural, ten algunha canción en líricos e tal, desafina un montón, en directo é horrible, pero esta tipa melódicamente sin gutural é boísima, e con gutural tamén é boísima. Entón claro, por eso puxen isto. Claro. Eso non me quero explayar máis. Pero por eso digo, unha cousa é analizar ela, a voz, sí, ou as cancións. Exacto, claro, estamos analizando cancións por eso. Claro, entonces claro, ela é perfecta, pero a canción... Sí, é verdad, efectivamente, tens razón. Sabes? Nada, pasamos a do Pirúculo. Boa, que movida, chaval. Ti cal é a túa primeira? É que aquí hai 3, hai 4. Pues a primeira. Puxen 4. Pois foiseme sen querer. Se queres mirar aí esa. Vale. Entón cal é? Queredes que vos la presente? Tío, título. Bueno, pues é Wild World. É un grupo... Sí, pues é un grupo... Chámase Scary Pockets, non conocede, lo imagino. Pero eu conozo a canción. De feito tocamos, non? A canción sí, é unha cover. Pero é unha banda que se chama Scary Pockets, que creo que a maioría deles son alumnos de Berkeley. Fixeron hai un español ou dous nesta banda. Que non conozo Berkeley, para poñer en contexto, é unha escola de música de Estados Unidos, ou unha universidade a máis prestigiosa do mundo, non? Eu creo que sí. Entonces claro, ter unha plaza ali é un privilegio. O Harvard da música. É o Harvard da música. O sea, de música moderna, música clásica, non. De moderna. Entón eso, por eso cando fala de son músicos de Berkeley é para dicir están aquí. O rollo, o sea, ti molache porque esta canción de Cat Stevens ti molache en particular esta versión. Exacto, eu falo desta versión. Tamén me mola a versión original, pero tamén puxen colabos, pero hai 40.000, o sea, este grupo solo fai versións. Non teñen temas propios. E son todo covers de temas famosos, de Beyoncé, de Taylor Swift, de Jamiroquai, de todo Dios. Levan un rollo funky, unha cousa nesa línea. Bueno, a min personalmente, si un día me dixeran antes que fose un grupo, molaríame facer un grupo nesta línea. Ao mellor non tan... Porque isto sí que é verdad que é un pouco duro de escoitar, ao mellor para que non lle mola moito este tipo de música, pero bueno, vamos a probar. Bueno, pues vamos a darle. Now that I lost everything to you, you say you want to start something new, and it's breaking my heart you're leaving. Baby, I'm grieving. If you wanna leave, take good care. I hope you got a lot of nice things to wear, but then remember nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile. Bueno,
pola miña parte é unha canción que xa conocía. O que pasa é que non conocía este grupo, que polo que me distía de versións, non? Sí. Parece unha versión moi fiel á original, hasta o punteo da guitarra é igual. É un bo rollo que flipas, é pouco máis hai que dicir, é verdad, porque eso, é que é moi fiel á original, entón eso, pero unha grata sorpresa, porque ademais é unha canción que me encanta. É que cantamos Carlos máis eu, que ademais facía a voz nesta canción, que disfrutei un montón en todos os proxectos que tuvemos. Creo que esta canción se mantuvo casi hasta o final. A ti que opinas? A mí gusta a canción. Entonces, quero dicir, moi mala tes que versionar para que me guste, sabes? Pero está ben, o sea, a versión está guai. Se dis que non hai máis sorpresas, pois igual podería velas. Sí, claro. O sea, podería. Quero dicir, non sei se é a mellor versión que escoitei desta. No, seguramente hai moitas. O amigo que me mola é o estilo no que vai o rollo. Sí, o sea, está guai, sí. Mola mesmo moito a línea de baixo, mola. De feito, podes escoitar máis temas desta banda, porque teñen versións hasta dos Backstreet Boys. E molan, de verdad que molan. Mackenzie, estás ben? Queres un abrazo ou algo? Queres un abrazo ou algo? Tiña que botarlle comer a jaliñas, joder. Estaban aí a pitucar. Bueno, o tema que jaliñas de cristal. Que é unha banda que a min mola moitísimo, escoito a moito, e teñen versións de temas super famosos, e eso, se a queredes escoitar, pois adiante con ela. Está guai, sí. Vale, e ahora que? Agora volvemos á túa segunda. Hostia. Vale. Unha mosca. Ui. Non está a mosca aquí ou aquí? Bueno, vale, pois esta é do grupo Celtas Cortos. Hostia, esta sí que non a vi venir, chaval. Non la vi venir, non la vi venir. Eu que teño un grupo que mezcla folk e celta con metal. Non la vi venir, tío. Bueno, pois coitade este igual entende de lo mellor. É un instrumental tamén, Vale. Joder, cos instrumentales de Carlos. Sí, ben. Eu sou moi fan de instrumentales. Bueno, pues eso. Short Celts. Que para quen non o sepa, porque como yo era moi millennial, celtas cortos era un tabaco que había. Sí, que eran correcto. O sea, de feito non é que o tabaco fora celtas, que sí, había celtas normales e celtas cortos. E poñía celtas cortos e chamáronse así. E non, si é agora denuncias de copyright, teñense que chamar celtas cortos of fire ou algo así. Sí, a mellor non sei, non. Pero se pasado este inciso, que opinas, Piro? A movida pasoume un pouco como a ti con Scary Pockets. É dicir, non houve máis sorpresas, pero podría habelas. Sí, pero recordoume moito a Gwendal ou a algún grupo destes así un pouco irlandés, ese rollo
incluso a instrumentación é moi dese rollo. Pero sorprendeume porque falábamos antes, non sei se foi en cámara ou fora de cámara, de que a xente asocia Celtas Cortos a 20 de abril del 90. Sí, unha cousa pop que non ten absolutamente nada que ver con isto. O sea, isto, agora cando comentabas que, joder, evidentemente o vosso rollo Sons of Exodus vai máis nesta línea. Entón sí que entendo pero moloume moito. Non escoitar este tema tampouco nunca. O sea, que a min recórdame unha giga irlandesa. Sí. Ten ese rollo instrumental con giga irlandesa. E eu teño que dicir que, a pesar de con os Celtas Cortos, como os nosedes a maioría, 20 de abril, Cuéntame un cuento, Retales dunha vida, que é a máis moderna e tal, e non sabía nin que tiña instrumentales, e a pesar de saber que tiña ese toque folk e tal, non sabía nin que tiña instrumentales. E este para mí sorprendeume gratamente, pareceme que isto pasoume, vou facer un inciso super breve, que a música indie, que sempre valorei pouco, é cando conocín a Vetusta Morla, que vexo que musicalmente son super bons nos seus instrumentos, non? E isto parece o mismo. É a típica música que sona nos 40, a típica música dos 90, pero que aquí me acaban de dar un golpe de somos músicos, sabes? Encantoume, non me esperaba isto, a pesar de ver que tiñan ese tipo de instrumentación nas súas cancións. Pois así es como yo me saco la polla. Os dous gustoulles, os dous. Sí. Moi ben. Bueno, pero dimos algo como, eso, que tú aí tiña eses... No, a ver, o sea, é que a ver, que a mí sempre me molaron, non sei se é por eso ou por qué, pero a mí sempre me molaron as melodías así medievales celtas. Sí, é que esa é a palabra, medieval. Claro, que sempre ten un rollo aí que sempre, non sei por qué, sempre me molaron. Pero incluso recordo ser pequeno e a mí por algún motivo que xa me flipaban. Vos dades vos conta que nas feiras medievales sempre hai, que non sei se sempre son os mismos, pero é que tampouco vou moito ás feiras medievales, pero que sempre hai como unha especie de grupo, cuarteto ou trío e hai unha gaita, unha caixa e un medio bombo, unha movida así, e tocan melodías deste estilo moi nese rollo vikinga. Tipo isto, nunha feira medieval, pero bueno, isto é sí, xa sei, pero currado. O sea, o mismo, pero currado. Bien. A ver que nos trae Don Marcos Mackenzie. Bueno, esta canción no, este grupo que además collín unha versión que vin hoxe buscando porque quería poñer este tema e vin que tiñan, o sea, o que vou poñer que é el niño de la hipoteca, que moita xente, eu ando moitas veces ca camiseta del niño de la hipoteca cunha mochila que pon el niño de la hipoteca, e moita xente me di, pero quen é el niño de la hipoteca, sabes? Joder, é un cantautor español que da generación del Canca, de eso de la Pegatina, de toda esta xente que saleu, Rosalén e tal, que se quedou un pouco atrás en éxito, porque o tipo vale, pero eso, como que hai algúns que chegan e hai algúns que teñen máis suerte que non, aínda que teñan calidad. É feo. O rollo é, sí, é feo. Eso é verdad. Sí. Pues igual es. A mellor é neste mundo de desgracia. Escollí unha canción animada porque eu imaginábame que as nosas cancións iban a ser todas tristes, porque claro, cando dime unha canción, casi todas son tristes, non? E dixen, vou animar aí o codar un pouco. E vou poñer unha del niño de hipoteca para que sepades como é, que moitos o conoceredes ou outros non. Unha canción animada que te vaya bien, e vin que había un acústico con la Pegatina e dixen, vamos, vou poñer porque mola moito. Mis manos echan de menos tus manos, mis manos echan de menos tu piel, mis manos echan de menos tu pelo y tu cuello, y mi dolor echa de menos que me seas infiel. Hoy te echan de menos el café y la sartén, el perfume y las sales de baño. Mi espejo no te veía llorar del 1 al 100 los centímetros de ti que se quitaban los paños. Creo que desde hace unos meses ya no te recuerdo, ya no te me apareces. Por eso me gustaría verte para saber qué se siente cuando no estás. Mis dedos echan de menos tu ombligo, mis dientes echan de menos aquellas orejas que nunca llevaban pendientes. Basta ya, o tanto recordar acabará conmigo. Quizás sea verdad que
hacia atrás. La luna en una taza de café rebotaba en tus ojos color miel. Te pedí que fueras mi mujer, aunque con anillos de cordel. He decidido arrancarme la piel, te la mando por correo, que sepas que están ahí los besos que me diste ayer. Ya no te debo nada, que te vaya bien. Bueno, a ver, Piru, que tens que dicir? Bueno, pois eu teño que dicir que xa o conocía, xa escoitara o tema, son fan de Niño de la Hipoteca. Non sabía. Algúnha vez incluso utilicei alquitrán e carmín para lijar. Pues dudaba se que esta o alquitrán e carmín, que hai unha versión con el canca tamén así, este rollo. Pensei que iba a decir algo esto que non podría. A mí sigue en Instagram, Aí sí. Ojo, bombazo informativo. Subí unha canción del canca fai 5 anos e empezou a seguir en Instagram. Pois sí, eso que me... Perdón. No, nada, xa acabei. É unha honra que che chega no Instagram. Sí, subín a típica captura Choni de el Niño de Hipoteca ha empezado a seguirte, sabes? Subín a stories. Pois eso, que me mola moito. A min molame moito os cantautores, molame o Canca, molame Rosalén, molame el Niño de la Hipoteca, molame 40.000. Pois é que non teño moito máis que decir. Molame moito. Carlos. A mí gustoume. Sí. Que como sei que non che vai moito esta música, o mellor. No, a mí gustoume, joder. Está guai. Vale, bueno, pasamos ao siguiente tema. A ver, evidentemente a nivel musical non é unha cousa super elaborada. No, pero está guai, pero eu que sei. É animadillo, é movidito. Animado, sí. Claro. A letra é guai. Aí está, claro, tes o acordeón por aí, tes o caixón, tes unhas guitarras, tal, está aí unhas voces, hai algún... Sí, no, o sea, quero dicir, está animado, está guai, sí, a pesar de que esta canción son os de La Pegatina, que de feito todos menos eles son os de La Pegatina, pero a canción del tamén ten ese acordeón, o sea, non é que esta versión sea así, a original del tamén é así, con un acordeón. Bueno, vamos a seguinte de Piruco. Claro, eu eran 3, non, puxen 4, creo. Sí, si eso nada, borramos unha. Claro, pero dá a preferencia aí. Sí, cal é a seguinte? A primeira foi esa, non? A seguinte, vale. No, esa non, esa se arraxa. Xa, pero estou esperando. Vale, pois no, a segunda. Este. Sí. Isto é a ver, isto é dentro dun concierto, non, chámase Tantam Drum Fest, que é un festival que fan alá no sur de batería. Este ano foi Miguel Lamas, invitado con outros musicazos, entre eles Pepe Bao, o baixista que está aí con el. Pepe Bao de Funquillo, non? Sí. Non recordo o nombre deste tema. É un estándar, é un tema de jazz moi conocido, pero non recordo o nombre exactamente. O tema, dentro dese este é un festival onde van baterías reconocidos de todo o mundo. Foi Benny Greb, foi Miguel Lamas, foi os mellores. Van ali con unha mini banda e fan como un concierto, pero é exhibición realmente. Van a tocar eles. Que pasa? O tema mólame en sí, pero dalle un punto que o toque el. Entón, pasei o vídeo para diante, de feito teño aquí anotado, é desde o minuto 16:47, aproximadamente. Bien, pois aí empeza o tema ese. Bueno, escoitamos un cacho e despois comentamos a movida.
Bueno, puxamos vos todo este cacho porque é un vídeo de 48 minutos. Foi un tramo así pequeno. Nada, Carlos, que opinas? Pero é que antes, en serio, non sei se o dixeches, pero a canción é Spain. Sí, non dixen o nombre porque non o recordaba, pero dixen que era un estándar de jazz, que era unha cousa moi conocida. Varios anos. Que eu non a puxen, o sea, evidentemente xa sei que a xente que lle mola o jazz conoce esta de sobra. Sí, claro, pero puxena porque me parece unha interpretación boísima tanto de Miguel Lamas como de Pepe Bao, como entón por eso compartín, porque me parece unha versión moi guai a nivel técnico. Miguel Lamas pareceme un batería non hai nada que decir. Entón por eso está moi guai, sí. A ver, hai moitas versións desta tamén. Hai moitísimas. Paco Lucía ten unha. Bueno, Paco Lucía tocou con Chico Corea tamén. Claro, tocou directamente con... sí. Vaya genio Paco Lucía. Pero sí, é un tema de Chico Corea. A mí mola moito, sempre me gustou. Entonces, pues sí. Aparte ten tumores, como lle dixo eu, sabes? Claro, son esos temas que cando parece que vai a resolver hai un compás máis, claro, sabes, que dices Pero ves, se pode fazer melodías pegadizas complexas. Sí, claro, é complexa esta. Non hai puta excusa, sabes? Tens que escoitala moitas veces, pero sí que é hostia. Pero unha melodía bastante pegadiza, esa parte para sí, para bleu. Vale, siguiente. A de Carlos, a última de Carlos, a derradeira. A ver que tal, que nos prende. Vale, a miña última canción en realidad é un tema moi famoso, pero eu que sei, porque escollina porque se tuera que elegir 5 cancións que escoitar sempre, esta sería unha delas. Porque é unha canción que polo motivo Pois eso é, para min xa é un motivo da hostia. Pero polo motivo que sea nunca me aburre. Nunca me aburreu. Me pasa o mismo con Scarborough Fair, por exemplo, que é un tema que nunca me aburre. Esa melodía nunca me aburre, non sei por qué. E esta, joder, moi famoso, pero bueno, claro, non se escoita tanto. Non sei, é dos finais dos 60, 70, Marvin Gaye e... Joder, como se chama? Esta muchacha, bueno, é moi conocida, claro. Tammy Terrell. Home, claro. Pois aí vai. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby, just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free, I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow, I'll be there when you want me, some way, somehow. Oh baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Oh no, darling, no wind, no rain, or winter's cold can stop me, baby. no, baby. 'Cause you are If you're ever in trouble, I'll be there on the double. Just send for me, oh baby. my love is alive, way down in my heart, although we are miles apart. If you ever need a helping hand, I'll be there on the double. Just as fast as I can. Don't you know that there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough. Keep me from getting to you, babe. Don't you know that There ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough. Pois, a ver,
o que máis me sorprende deste tema é que non esperaba que ti propuxeras este tipo de temas. Sí. E a min tamén. Iso é o que máis me sorprende. Despois do tema, pouco se pode decir, o sea, un temazo. Falábamos antes de que probablemente a xente máis nova non o controle. Eu tampouco non é que sei moi vello, pero bueno, pues tuve unha suerte a mí de que me enseñaron, non sei. Pero sí que é verdad que é un temazo, é historia. O sea, como isto é propoñer, é que foste só fácil realmente. Igual sí. Obviously. Igual sí, pero bueno. No, pero ben, o sea, pareceme dentro do obvio, pareceme un temazo. E tú? Hola, McQuinky. A mí pareceme un temazo que se fixeron un montón de versións e todas son boas, porque ademais para facer ben esta versión hai que facela fiel á original. A ver, esta era original xa. Creo que ten o momento de suspense cando entra o baqueteo este, o sea, antes do prestribillo. Como fai? O prestribillo tal. E pois ten o subidón. É máis o final do estribillo. E volve outra vez abaixo. Que viva a nosa onomatopeia. Eso, vale. Así como se comunica un nunha banda. Pues nada, en que parte é? Pum. Exacto. Eso recórdame, non vou contar porque senón divago. Nada, que a canción moi ben. Carlos, ti por que escollestes esta canción? A ver. Xo dixo antes. Claro, porque non sei, porque é unha canción que nunca me aburre. No, a mí tampouco. Nunca, jamás. O sea, me parece, porque, o sea, non me parece unha canción ñoña ou tonta e é alegre. Pero non é alegre en plan... É alegre, porque foi a única que bailou. O público do podcast foi a única que bailou. Temos público aquí atrás. Nesta canción eleváronse así as súas mans. E non era Follow the Leader. No, bueno, Follow the Leader, eso podía dar para un podcast, Uf, no, por Dios. Eu eso non o considero nin canción. Hai que facer un podcast poñendo a pingar a xente. Bueno, o Rodito, quen vai? Xa vamos xa quedan dos cancións. Queda a McQuinky e a máis a miña. Vou explicar brevemente a miña, que é cantautora que me encanta. Temos unha cuchilla para cortarnos os... Dixen, tiño oportunidade de enseñala. O sea, cantautora. O rollo é, esta tipa pareceme, é autodidacta, pareceme unha bestialidade na guitarra, ten un justo tocando que flipas, e para min esta é a súa mellor canción. Eu vine en directo varias veces, pero sempre antes de que compuxera esta canción. Entonces, quero vela tocar esta canción. Piruco tamén a veu, que veu comigo. Pero ainda non tocaba esta canción. E aburreuse, ainda que se aburreu? Gustoulle, pero aburreuse algo no concerto, fixo mijas co batería. E a cantante, que vou dicir duras declaracións. Xa dixo, Carmen Boza díxome a min: "¿Y Manuel no va a venir a junto a nosotros?" O sea, eu non creo que fora, eso non creo que fora así, Fora algo parecido. Idolatro, estaba sacando unha foto con ele e Manuel no va a venir. Hai algo de discrepancia aquí, entonces. Indignadísimo. Pues nada, a discrepancia que a genia, físicamente a diosa cantautora, que é Carmen Boza, e de flipar como toca a guitarra e como canta. Isto é un golpe de suerte que para min é a súa mellor canción. Adiante. Hit of luck. Hit of luck. Of luck. No black. Suerte, luck, ¿no? Luck. L-U-C-K. Sí, claro, é afortunado, é lucky. No black. No black, o black. Because I'm lucky. E cantamos, é que veño do Villarroca, teño pouco voz. Bueno, veña. Carmen Boza. Se ha borrado de mi mente el zumbido grave y sordo de tu voz. Te veo en las caras de la gente, ya no sé quién eres tú y quién yo. A veces apareces de repente, ay, de refilón en la conversación, y aunque quiera mantenerme indiferente,
pega el bajón. Sé que yo tampoco lo he hecho bien. Quería protegerme y simplemente me alejé. Y duele más que nada el no saber, ya lo sé. Duele más incluso que el desdén. Hay días que quisiera ser espía y verte, pero la soberbia me ha vuelto fría e inerte, inerte. Soy fuerte, o eso creía. ¿Quién se lo imaginaría? Que un golpe de suerte me mataría, me mataría. Ay, ay. Quisiera ser espía y verte, pero la soberbia me ha vuelto fría e inerte, inerte. Soy fuerte, o eso creía. ¿Quién se lo imaginaría? Que un golpe de suerte me mataría, me mataría. Ay, ay, oh. Bueno, acabaron os tempos dos cantautores con Sol, Re, Do. Sí, claro. Acabouse esa mierda, por mola. fin, sabes? Mola. Sabes, cago en la hostia. Mola que pase eso. ¿Sabes? Entonces sí, joder, mola porque ten hostia, justo, está currado. Hai un traballo armónico, hai un traballo hai de... moita guitarra variada, tal, Sí. joder, toca guai, canta guai. Sí que mola. Está moi ben. É solo ela aí que a súa guitarra e eso non é aí, non sei, tes putos acordes aí de... Nos intentamos facer un amago de tocar nós tuvemos... É verdad, non mencionei ese grupo. Non que chegamos a tocar que nunca, bueno, pero... que ademais era con Ángela. Con Ángela Carou. Ángela Carou, que é a cantante de Ailá. Un saludo para Ángela. Que se chamaba Madeleine. Eu non coñezo. O grupo, non Ángela. Eu non estou enterado deso. Pois ese grupo chamábase Madeleine. Madeleine. Que era Desbolos 2 e Ángela. Ángela Carou, se che dixo. Creo que ensayamos unha vez. É un grupo que está petando moito de música tradicional. Tradicional, correcto. Recomendo vos que os coitedes porque sí, fixeron incluso unha gira por Irlanda fai un ano, sí. Foron a Japón, foron a foron a Corea, foron a Corea. A Corea, bueno, igual foi a Corea, non a Japón. Corea la buena. Sí, hombre, bueno. Imagino que sí. O sea, sí, no Corea del Norte. No, 2023, ou sí, foron tocar aí. Sí, pero foron tema do Xacobeo, creo, por algo deso. Xacobeo, creo. Saleu aí un pareado de puta madre. Pero bueno, que o grupo chamamos Madeleine. Non vamos a explicar por qué, pero ensayamos nunca vos encontraron. Pensade no peor. Pues por aí viña a cousa. Ensayamos un día, creo. Solo ensayamos un día, o que pasa que foi tan ben que dixemos xa propuxamos máis cancións, estuvamos practicando, o que pasa que depois era imposible quedar. Que iso que lle pasa a moitos grupos, que sí, non hai tempo. Pero bueno, que sí, intentámoslo, que de feito o grupo de WhatsApp seguiu activo un montonazo de tempo. De feito nadie o abandonou, creo, No. De feito, os tres nos levamos sobre claro, ainda a día de hoxe, sei que. Pero bueno, que eso, que eu a min mólame moito. É unha tía que me mola por eso que distí, porque de repente se acabaron los cantautores de cuchi, sabes? Mola ver unha tía que canta ben, que toca, que está... Pois mira, o Canca fai unha movida así tamén. Sí, claro, para min é isto, pero elevado a... Vamos... Además, el Canca sí que ten a carreira de guitarra clásica. Pois esta tía pensei que estudiar, Esta tipo vexo cos... Eu vexo técnica de estudiar, tan complejas como esta, autodidacta, Hostia, eu non sei, eu non sei, o sea, creo eu porque eu distí, pero... As dela... O que fai non é... Tamén, vamos a ser sinceros, vivimos na época do YouTube. É máis fácil. Autodidacta... Claro, no, son autodidacta. Teño un profesor online. É unha inspiración do aire, non existe ser autodidacta. Slash tamén era autodidacta, pero
pero que significa eso? Que el tocou con moitísimos músicos que lle dixeron, mira, proba isto, claro. Que bueno, un dos baterías máis... Ingui Malmsteen era autodidacta, claro, que pasa? Despois de investigas resulta que toda a súa puta familia son músicos. Claro, é que... Vale. Autodidacta, claro. Autodidacta que nunca estuvo matriculado. Eu non creo que estudiara. Paco Lucía era autodidacta. Por eso, pero o seu pai era guitarrista. Sí, pero está reconocido como o mellor guitarrista da historia. Xa, pero que pasa? Que nunca estuvo matriculado. Estás me dicindo ti, eso non. A ver, a mí pode me gustar moito e pode haber xente que considera, pero eso é como decir é que non sei, entre David estilos Bisbal é o mellor triunfito. Quero dicir, ti podes comparar a Paco Lucía con Jimi Hendrix? No, evidentemente. O sea, en que é mellor? Que técnicamente o que facía Hendrix e o que fai el son cousas moi complejas, sí, pero un fai as dele e outro fai as dele. É que eu que sei como se comparas un tipo que fai rally con un tipo que fai Fórmula 1, non? Exacto. Sí, pois pareceme unha boa, o sea, son pilotos, unha boa similitud. Son os dous pilotos, pero e que? Pero son como cousas moi diferentes. Claro, MotoGP ou motocross, son disciplinas diferentes dentro dun mesmo deporte. Vai sonar a fricada, pero eu son porteiro de fútbol sala. E a mí non me poñes a xogar ao fútbol porque non teño nin puta idea. Exacto. Pues é eso mismo. As características que necesita ter un porteiro de fútbol sala con respecto a un de fútbol son totalmente distintas, porque eu teño moitos reflejos que para o fútbol valme de pouco porque tíranme para o medio da portería e eu penso que vai fora. E vai por medio da portería. Pues eso, claro, pues un pouco o mismo. Igual que se Hendrix quixera tocar o que toca Paco de Lucía, tampouco sería capaz, seguramente. Claro, e ao revés, o sea, non. Pero bueno, que moi guai. Carmen Boza, somos fans. Vale, bueno, vamos ca última canción do día, con isto xa acabaremos o podcast. Xente, levamos 3 horas de podcast. Vai animalada, gracias polo apoio de antemán, que sabemos que íbamos ter un montón. Para os que aguantastes hasta esta hora. Para os que aguantastes. Sei que este podcast vai ser requete escoitado, porque é bueno escoitar moitas veces. E nada, pois vamos a escoitar a última de Piru. Que nos podes dicir do tema? O que podo dicir é que metín 4 porque a outra que tiña era Dame Lume Clara de Quen Pallou, do disco Vellas Novas, que me parece un discazo da hostia, e creo que na miña proposta tiña que haber algo relacionado coa música de aquí. Decidínme por esta porque é unha canción de cabeceira que escoitei moitísimas veces e pásame un pouco como a ti, non me aburre vela. Si que de vez en cando pois doulle un descanso, pero non me aburre. E hoxe cando volvín a escoitar dixen, hostia, canto tempo sen escoitala. Bueno, Dani Bellón é un jeiteiro que janou o Magrimon non sei cantas veces, o sea, janou no tantas veces. O Magrimon é un festival, o sea, un festival non, perdón. En Lorient hai un concurso que de jaiteiros. Entón, o Magrimon é como o maior reconocemento que hai aos jaiteiros. En plan que aí ganaron todos os grandes, pois ganaron. E este tío ganou non tantas veces que un día deberon de decir, mira, vente de xurado xa, sabes? Porque é que estás ganando seguido, entón vente xa de xurado. Bueno, pois Dani Bellón é eso. Teñen un quinteto, tocaron como trío tamén, tocaron de varias formas. Neste caso é un directo de Ortigueira de fai que do 2014. 2014, pon aí, sí. Con unha rapaza que se chama María López, que toca a sanfona, que hoxe en día terá 19 anos, porque tiña 9 aí. Dan as contas, non? Sí. Tiña 9, agora ten 19. Mas Ortigueira nesta época, o sea que... Sí, cadra agora o aniversario. Bueno, pois esa rapaza toca a sanfona. Este tema propoño porque dentro da música tradicional tira máis ao folk, non é tan... Pareceme unha joya porque é unha canción super famosa, A Muñeira de Ponte Sampaio, que é unha canción moi conocida, pero danlle unha volta e durante o tema usan moitas, bueno, deixo porque escoitedes e despois comentamos. Vale. Vamos a ver.
Bueno, pues eso. Moi guai. Jazz Tradi. Jazz Tradi. Está guai. Non sei, é unha cousa, pareceme original. Sí, para min é. A mí gustou. Moloume moito. De feito, bueno, a xente que está na casa, escoitámosla máis que o resto dos temas porque estábamos en sí mismos. Bueno, porque son un invitado, por onde sirve vamos a quitar. Non foi por eso para nada, porque Home, tiña tamén curiosidade por escoitar os solos porque iba el decir, llego solos. Pero bueno, é que volo fun sebando para que non quitares. Un nivel musical moi alto. Ademais, cun sonido e temario tradicional moi alto, porque a verdade que tocan moitos paus da música tradicional conocida en Galicia. Creo que hai, vamos. Bueno, é Ortigueira. Non sei se é o Festival de Ortigueira. Mira, teño que dicir aquí, eu nunca fui ao Festival de Ortigueira. Sei que é a puta hostia e tal. De feito, cando conto, como que me dio unha vergonza, pero é que... Bueno, eu toco música tradicional e non fun a Ortigueira nunca. Non é de Europa o máis grande? Sí, eu creo que debe ser. Se non é o Resurrection Fest da música tradicional. Sí, é unha movida así, Temos que ir un ano, veña. De feito, toda a xente de Europa top tocou aí. Hai que ir a Ortigueira, que non Ortiga. Que non Ortiga. Que un día tedes que falar de Boyanca Costova, de claro, sí, que hai un montón deles. De Bayuca, desta xente que mola moito. Temos a Viru aí como tedes que, ademais ten aquí unha lista de cousas que temos que mellorar. Según a súa opinión. Bueno, desde a taberna fala calquera, eu estou de acordo porque temos moitas cousas que mellorar. Este é un gran paso porque estamos aquí ahora mismo nun estudio de grabación a darvos o contido que merecedes, pero temos moitas cousas que mellorar. O rollo é, comentade nos grupos, comentade nos cousas que queirades que falemos no podcast, aínda que non sea analizar grupos, pois falade desto ou que vos parece esta outra cousa. Eu creo que hoxe foi un podcast bastante ameno, creo que é o máis largo con diferencia, pero creo que a nós, por lo menos, pasósenos voando, podo falar polos tres. Botaría aquí unha hora máis. Unha cousa que teño clara é que temos que invitar a Piruco algunha outra vez, porque eu cando queirades, sempre cando non hai outro xente que se ofenda. Claro, a ver, o próximo invitado será Joker, do Foco Rojo. Porque nadie dixo que Joker se fora a ofender, pero por si acaso. Por si acaso. Pero Piruco temos que invitalo polo menos para que nos comente as novedades de Silva Ronda. Non, mas eu dixo de verdade, estou para min a hostia que me invitardes. Son unha persona que non se quere moitísimo a si misma, pero joder, isto mólame porque dixo, joder, pues hai alguén que me quere, ben. Realmente sí que creo que o podcast, a medida que vai pasando o tempo, vai ir sendo un podcast de referencia e vai acabar a xente escoitando, e creo que ten un potencial brutal. Pareceme que vai molar moito. E non é porque seades meus colegas, é que se vos teño que dicir que é unha mierda, diríavolo. Sí, sei, ademais, mira, diríavolo totalmente. No teu caso notei no que dixía yo Carlos aí atrás, notei no porque eu sei que se non che justo o podcast, que eso pasalle moita xente, que non vos ten porque non escoitas e punto. Moita xente que é amiga, non escoita e xa está. E aí é cando mostra que non, bueno, pues non lle gusta e xa está. No teu caso que nos comentabas tal, eres unha persona creo que exigente, comentabas nos tal, sei que falamos moito máis do teu rollo, a mellor que do rollo de, eu que sei, de Kung Fu, que Kung Fu tamén nos escoita. Pero eso, entón Kung Fu un colega noso, digo, porque a xente igual non se confunde. Claro, sí, con Kung Fu Panda. O nivel de exigencia para ti é máis baixo, pero tamén sei que ti eres un tipo que bueno, eu a mellor pues fíjome máis en movidas máis técnicas, que dixo, hostia, estes cabróns me cago en la hostia, poñen esta puta cámara. No, é verdade. Pero mola, pero fajo porque me mola. As súas correccións non é sobre a temática ni nada, ni que divaguemos. No, claro. Debías mellor a tiro de cámara tal. Bueno, cando antes dixo que traballaba na TVG é que traballa de cámara, entonces claro, normal. Pero eso, nós estamos super contentos de telo aquí. Era a nosa primeira opción. Para mí é un placer. É un placer da hostia. Aportounos un montón, vimos ya a soltura que esperábamos, ainda que el no. Síntome querido. Pero eso, que estamos super contentos de telo aquí. É que nos gustou a experiencia esta, gracias a Juan de novo, Juan Pichón. Por todo, porque é que todo del, é que todo, polas cervezas, o sea, Juan é unha sorpresa. Gracias a Yanina por irnos ás cervezas, gracias a Farina que vou desde Londres. Thank you, Farina. Went to London. My dream is to fly over the rainbow so high. For Hiras. Eso, entonces eso, gracias a todos. Espera, faltamos unha movida. Eu non quero interrumpirche, pero faltamos unha movida. Tens que poñerlle título ao podcast. Hostia, verdad.
Pero queremos que colabores. Sí, eu colaboro. Mi má, este vai ser o título máis largo da puta historia. Eu A ver, teño aí podemos poñer movidas, a ver, dilo. Deixamos ao invitado que poña o título. Como se chamaba a birra esta de Sevilla? Que cruz e que campo. Derbi Motoretas Borrito Cruzcampo. Ahora vos ide dando voltas a eso. O que decía antes, lo que falamos 5 segundos, título do podcast. A ver, é verdade que os títulos a veces son xa non vos acordaba desde o principio de todo. No. É que levamos 3 horas. 3 horas. Pero falamos de 3 horas movidas. e 10 ou máis. El señor de El señor de las cachimbas. El señor de las cachimbas. Joder, pero é que vamos a ver, pero de alguma maneira temos que intentar integrar os temas. Eu diría, hai que eliminar o galego. Eso sería o título meu. Hai que eliminar o galego. Home, eso sería moi clickbait. Sí. Hai que, pues, pero claro, eso funcionaría. E de repente aparece un tipo que toca música tradicional. Hai que eliminar o galego. Experto en música tradicional opina. Sí, é como Jordi Wild. Experto en que? Como Jordi Wild. Experto en el terraplanismo opina. Claro. No lo veo. Bueno, de Cruzcampo olvidade. O de Cruzcampo, no se pode poñer Cruzcampo. Joder, eu que sei. Galego. Pirucadas. No sei. Eso non é despectivo. No, joder. Galego. Tradi. Que máis falamos? Do Millarrock. Del. Galego tradi. Del. Hostia, esta é unha divagación durísima, Das cancións da xente, o sea, xoias. Vale, xoias. Miña xoia galega. Miña xoia Derbi Motoreta. A ver, podedes llegar a finalizar o vídeo, non pasa nada. Vamos a estar divagando un pouco máis. A ver, xoia. Miña birra galega. Miña birra galega. Hai que probar hai que buscar palabras clave da movida, tío. Queremos patrocinador. Si isto fora en directo, no chat pediríamos, a ver, títulos. Claro. Pero sería moi de vagos tamén. Sí. A ver. Xa temos moitos conceptos, xoias, Millarrock, Millarrock, que se falou do Millarrock. Agorafobia. Daqui da Miña xoia. Daqui da birra. Daqui da birra. Gustame bastante. A mí tamén, é un concepto que me mola, tío. Daqui da birra. É un concepto que me mola, Eu poñamos o que poñamos, poñería o de capítulo final ou algo así. Sí, claro, bueno, pero eso non dixemos da temporada, poñemos capítulo final para que a xente Final Ep línea. Pero así parece que é un EP. Final Chapter. Línea. Canción de Avenged Sevenfold. Daqui da birra, tradi galego. Un experto opina. É que os empeñaba en poñer. É que eso é clickbait. Van chegar e van dicir can é este tipo. Daqui da birra. Ferrol merece estar na Galiza. Poñería eu. Daqui da birra, non, eso é un pouco heavy. Xa, pero decide poñerlo un pouco máis suave. Sí, en plan, maquillado. Matamos aos de Ferrol. Espero que haxa un pitido cando dixen matamos. No, mire, xa temos que cerrar. Daqui da birra mola, tío. Daqui da birra, fijo. Eso daqui da birra. Pois, falamos de tradi, falamos de galego. Secretos, no, xoias. Daqui da birra, tradi galego e xoias. Perfecto. Vale. Máis confuso non pode ser. Vale. Encántame. Vale, sí, ¿no? Bueno, pues pactamos eso. O sea, ¿qué opina dos títulos de 5 segundos? Episodio final Ep. Daqui da birra, tradi galego e xoias. Bien. Vale. Pues eso foi o título. Bueno, gracias, Piro, por ir. Gracias a vos por invitarme. Un placer, como sempre. Nada, nos vémonos pronto na seguinte tempada, que será eso, a partir de setembro ou outubro máis tardar, vale? E que che presentarei como a pantera, o animal, o... Quero que me busques máis definicións. Sí, teño que currarme algo máis, porque creo que me repito a veces. Exacto. Eres o Everest. Non mo dijas agora. Eres o ceu escandinavo das almas galegas. Somos Pascu e Rodri do metal. O croupier do casino da Toxa. Eres o Dani Olmo do podcast en galego. Salo a salvar o partido. Eres o cucurella da banda esquerda. Cucurella se come la paella. Miño, vámonos. Xente, moitas gracias. Vémonos na próxima tempada. Espero que vos gustara este especial episodio.
Está espectacular. A ver, como veredes, tomamos 85 cervezas mientras estábamos aí, así que nada, bueno, pues Carlos, un placer que estés aquí, por fin, facer un podcast xuntos. Piru, outro placer que estuveras aquí. Joker, outro placer que non estuveras aquí. Vémonos no próximo. Chao. Chao.